Buján García, licenciado en Xeografía e Historia e Teoloxía pola Universidade de Salamanca e en Ciencias Religiosas pola Universidade Pontificia de Salamanca. Como nas presentacións anteriores, non continuamos co currículum porque todos o tedes accesible, tanto online como presencialmente. Co cal, damos ya a palabra a Juan Manuel Buján para que empece a súa disertación. E, sobre todo, pois é importante para falar acerca da presencia do franciscanismo en Lugo. En Lugo, a presencia franciscana, pois aparece moi pronto. É non só contemporánea a San Francisco, senón que prácticamente, según nos dicen as crónicas da época e tamén a tradición, incluso din que o mesmo San Francisco chegou a fundar aquí en Lugo. É unha cousa que despois veremos, comentaremos un pouquiño máis, porque sería moi rápido todo, non? E sobre todo naqueles tempos en que os movimentos das persoas tamén iban a unha velocidade supersónica. Entonces, San Francisco, sabemos todos, que peregrinou a Santiago no ano 1214. E foi precisamente aí en Santiago, cando ele estaba postrado e orando diante do apóstol, como nos relata o capítulo 4 das Floriñas de San Francisco, pois tuvo unha visión. E a visión non era outra, moi sinxela, que tiña que fundar conventos por todo o mundo. E, para a sorte, atopábase en Galicia, hasta este momento un movimento exclusivo de Italia, e expándese rapidamente aquí. Funda en Santiago de Compostela en 1214 co apoio do que din era un carboeiro, Cotolai, e despois co apoio tamén da comunidade benedictina de San Martiño Pinario que lle concedeu o terreo. E aí apareceu o primeiro convento franciscano en Galicia e fora de Italia, en 1214. E en Lugo, como decía, a presencia é moi pronta e remontase ao primeiro tercio do século XIII, caso dos conventos de Lugo, de Ribadeo, de Viveiro. E despois pasa un tempiño, os conventos vanse facendo máis grande, aparece un movimento na orden franciscana que se chama a observancia e os frailes volven outra vez a atender o mundo rural e os eremitorios. E aquí en Lugo solamente houbo dous que permaneceron pouco tempo, que foi Santa Cruz de Portomarín e Vilabade, en Castroverde, pero estuveron en vigor moi pouquiño tempo. E, por último, pois, tamén apareceu outra rama franciscana da que é especialista Dolores Fraga, que son os terciarios regulares, e fundaron o convento dos Picos en Mondoñedo, que aínda existe. E, por último, e o último derradeiro convento que aparece en Lugo é Santo Antonio de Monforte, no século XVII xa. A ubicación destes conventos, salvo os eremitorios, é eminentemente urbana porque responde ás necesidades da dinámica sociedade burguesa que naquel tempo estaba en auxe e ocupa os principais centros urbáns da provincia de Lugo, como acabamos de ver. E durante 8 séculos, pois, os franciscanos mantéñense puxantes nesta provincia igual que nas outras de Galicia. E no século XIX, primeiro, coa invasión napoleónica, e anos máis tarde, cas medidas exclaustradoras e desamortizadoras, de Mendizábal desaparece casi na súa totalidade. E destes 4 grandes centros que había en Galicia, hoxe en día solamente pervive en Lugo,
pero non na súa ubicación orixinal, senón na nova ubicación. Por tanto, nese ano 1214, peregrinaba ao sartego do apóstolo Santiago San Francisco de Asís, e nese mesmo ano, coa colaboración humilde, como decía antes, de Cotolai e tamén dos monxes de San Martiño Pinario, pois establecense e funda o convento en Santiago. A partir dese momento pasa algo moi chamativo, como se fora un froito de unha xeneración espontánea, esténdese o franciscanismo por todas as vilas costeiras galegas e polas ciudades, é dicir, rapidísimo. E iso na segunda metade do século XIII. Lugo, naturalmente, que non se quedou atrás, e no século XIII conta con un convento xa de franciscanos na mesma ubicación onde está hoxe o Museo Provincial. As súas orixes seguen sendo hoxe un tanto oscuras, e voulles facer unha referencia a historiadores lucenses, basicamente, para que sepan o que pensaban eles. Por exemplo, Villamil e Castro, en referencia ao convento de Lugo, di: son escasísimas as noticias históricas que podemos dar. E seguramente tiña toda a razón. Amor Meilán, que ten pois unha historia da provincia de Lugo de varios tomos, di a si mesmo: sin desbotar nada, sitúa a fundación no século XIII, aínda que os seus comezos xacen envoltos nas nebulosidades de aquelas pretéritas e lonxanas horas. Xacobo de Castro, que é un cronista franciscano do árbol cronolóxico da provincia de Santiago, a pesar de ausencia documental, porque ele escribe este árbol necrolóxico no ano 1700, por tanto, moi tardío, di que sitúa os orixes, mellor dito, do convento de Lugo nun eremitorio levantado polo propio San Francisco en Monte Labio, no ano 1214. Bastante difícil. Se topamos a San Francisco en 2114 en Santiago, aínda que viñera a Lugo, e despois de Lugo desplazábase a rezar pola noite hasta Monte Labio, que hai unha tiradiña, pois tamén é difícil. Pero hai unha cousa curiosa ali no pobo este de Monte Labio, que di, hai unha finca que están ali moi cerquiña que lle chaman a finca do convento. Non sei a razón. Eu supoño que sería do priorato do Mosteiro de Meira, entonces, por esa razón. E despois, outro historiador lucense, Pallares Galloso, di que é fama que o mesmo San Francisco de Asís fundou o que nos ocupa ao pasar por Lugo de volta da peregrinación a Santiago. E sobre elo, o pai Frai Xoán Santiago de Sarria, guardián que foi do convento, alargouse a conxeturar que o mesmo santo había posto a primeira pedra do edificio. Tamén ten certa razón. E maior fundamento, pois aínda indocumentado tamén, téñeno as afirmacións de Xil González, que asegura que existía recordo do convento en 1230, ou a de Antonio Riobó Seixas, que dá o ano 1249 como data de fundación. As noticias históricas, xa con documentos sobre o convento de Lugo, datan de finales de século, da segunda metade de 1258. E aquí o prelado lucense, don Frai Arias, nun documento solenne, di que concede pois certas preferencias aos franciscanos aquí en Lugo, e xa eran recoñecidos. No ano 1282, o bispo de Mondoñedo, don Nuño II, dá aos frades menores unhas casas que o seu cabildo tiña en Lugo, según recolle o Padre Flórez na España Sagrada. E no 1290, en testamento outorgado polo canónigo de Lugo, Rodrigo Fernández, fai algúns donativos ao convento de San Francisco. E Fernando Martínez, que era o arcediano de Sarria, lega no seu testamento datado en 1297
200 sólidos a favor dos irmáns menores e en 1298 o Cabildo de Lugo cita os fraides de San Francisco como xa instalados en Lugo. Estes datos históricos, por tanto, confírmanos que na segunda metade do século XIII os franciscanos xa estaban solidamente asentados. E que pasou despois destes inicios? Pois que houve unha tempada de moita bonanza, podíamos decir, de moita tranquilidade, e do século XIII, que é o século do asentamento franciscano, hasta o século XIX, salvo algunhas alteracións como aparecía a mañá de un incendio que houve aí polo principio do século XVII no convento, pois o convento foi pasando da nada ou do pouco que era e de sinxeleza que tiña o convento ou a parte do convento que hoxe coñecemos. E o fraile chega aquí á cidade como un irmán que se asenta na cidade sinxelamente para evanxelizar o novo home que vivía na sociedade. Xa non era un home rural, un home sin coñecementos, e era un home que estaba xa moi adaptado á nova época que estaba xurdindo. A burguesía activa, rica, culta, necesita tamén novos evanxelizadores, e estes van a ser os frades mendicantes, que nes optan por un cristianismo máis encarnado, máis humano, máis sinxelo, máis pobre e máis humilde, que é o que nos reflicte a espiritualidade franciscana. E xa non se presenta o fraile ante a xente como o señor, como era o abade dun mosteiro, era auténticamente un señor máis, senón que se presenta como un irmán que se asenta na cidade como hóspede, acollido pola xente, ás aforas da cidade, ca xente humilde, é como un peregrino, que igual que todo o mundo vai pola vida buscando o seu camiño. E este fraile, pois, convive xa co burgués. Estamos, por tanto, ante unha xeneración que pide profetas e evanxelizadores do mesmo estilo, é dicir, predicadores populares con unha vida sinxela, pobre, sobrios e transparentes na expresión do mensaxe cristiano, como facía San Francisco, que ten unha regla que prácticamente se reduce a unha frase: seguir o Evanxelio do noso Señor Xesucristo. San Francisco fixo de unha maneira moi real e moi viva e xa pronto empezaron a chamar o outro Cristo, precisamente polo que vivía e polo que transmitía. Entonces, o fraile, pois, é o sacerdote tamén e o apóstolo do burgués. Vive comunitariamente na cidade, xa non se chama a casa mosteiro, senón que se chama convento, é sustentado coa esmola do burgués e nese convento ensina, predica, elabora as ciencias sagradas, confesa e acolle a todo o mundo que ven. A mañá falábanos Dolores Fraga deste aspecto, non? Ao falar do claustro. O acollemento é básico e fundamental. E ese acollemento que fan os frades neste momento fai posible que os burgueses, sobre todo, e tamén algúns nobles, pois se volquen con estes predicadores e evanxelizadores que xurden. E así os conventos van cambiando a súa imaxe e pasan de unha casiña normal pois a esa casa máis grande, e que vai ser unha casa de acollida para todos. E iso, o fraile, por tanto, como decía, el está presente na aula, non había centros de ensinanza. Entonces, o convento deste de Lugo, desde o primeiro momento, tamén tivo ensinanza de gramática, de filosofía e tamén de teoloxía.
é dicir, que non solamente se aprendía a ler e escribir, sino que había unhas ensinanzas superiores. E ao mesmo tempo, este fraile predica, sobre todo coa vida e co exemplo, confesa, ábrese ás institucións municipais e tamén religiosas, media incluso nos conflitos que existían entre a poboación, e nas súas igrexas tamén son acollidos porque nelas sepúltanse os seus queridos, dos burgueses, dos nobles, dos gremios e tamén da xente sinxela, xunto aos frades, que agora aquí en Lugo non se ve porque está rehabilitado de outra forma, pois no mesmo claustro había sepulturas. Entonces, aí enterrábanse os frades, pero tamén moitas persoas que se acollían á iglesia. E desta forma, pois puderon facer as obras porque estas persoas burgueses e nobles eran os que apoiaban económicamente pois o que podemos contemplar aí onde está o convento antigo. No período, por tanto, aí sobre todo no século XIV e século XV, é cando se levanta o convento de franciscanos de Lugo. Constrúyese o claustro, que xa coñecemos, constrúyese despois a igrexa, tamén prácticamente paralelo ao claustro, un pouco máis tardía, e tamén a sala capitular, que é unha sala, que era a sala de reunións, e que está na parte norte do claustro do convento de Lugo. Solamente se conservan os arcos de entrada, porque o outro desapareceu. E despois, pouquiño a pouco, utilizouse un estilo moi característico que é o estilo dos franciscanos e dos outros frailes deste momento, que é o que se coñece co nome de gótico mendicante. Non me vou poñer a explicar a igrexa porque senón perderíamos moito tempo, pero simplemente decir dúas palabras respecto á igrexa. Ven ustedes que é unha igrexa que ten 3 ábsides, un principal central que é pentagonal e os outros 2 pois máis pequenos. Entonces están aí eses arcos que son apuntados oxivais, e estes arcos podíamos decir que reflicten a nova espiritualidade que acaba de entrar aquí na cidade a través das órdenes mendicantes, que a outra orden que eran veciños, Santo Domingo, os dominicos, e tamén San Francisco. E eses arcos oxivales podíamos dicir que iluminan a fe, iluminan o amor e a esperanza daqueles que confían no Señor Xesús como irmáns na vida e peregrinos que camiñan xuntos. E o convento vai tomando esa forma que remata prácticamente a principios do XVI, finales do XV, xa dixen o que se había levantado, e despois tárdase bastante en dar outro cambio ao convento. Vese que vai medrando, hoxe da parte que se ampliou, pois quedannos 2 estancias. Unha que é a cociña e a outra é o refectorio, que é onde está a sala que hai ali de conferencias no museo, e que son de finales do século X, están xa no século XVIII feitas prácticamente. E como Lugo tamén decía que se ensinaba, ademais de predicar, confesar e irse aí por os povos de Deus anunciando a boa nova do Evanxeo, non podía quedar ao marxen do mundo intelectual. E aínda que os franciscanos aséntanse na cidade no século XIII, non encontramos vestixios de ensinanza hasta o século XIV, cando hai xa certa organización, porque cando sucede a desamortización, aquí no convento de Lugo había 26 frades naquela época, e seguramente que antes houbo máis, e nin siquera o colexio de gramática hasta o século XIV. Aínda casi, con toda certeza, funcionaba xa para seglares
e para xente que necesitaba saber ler e ter unha mínima formación. E, en cambio, si temos probas seguras do funcionamento dos colexios de filosofía, teoloxía e moral e tamén de gramática a partir do século XVI. E esta chega hasta o século XIX, en que se produce a invasión francesa, recupérase despois, por exemplo, no ano 1812 a 1835, o Colexio de Teoloxía, o de Filosofía do 12 ao 1826 e o de Seglares recupérase tamén de 1815 a 1829, pero os acontecementos acaban botando abaixo. É encomiable, por tanto, a labor cultural e intelectual desenvolvida polos franciscanos na cidade de Lugo xunto co convento dos dominicos e o seminario de San Lourenzo, creado a raíz do concilio de Trento que obligou ás dióceses a ter un centro de formación para os seus sacerdotes. E o seminario de San Lourenzo non era outro que onde está agora o Colexio dos Franciscanos. E ese edificio, pois, púdose recuperar despois de varios anos da desamortización. É dicir, en 1893, o arcebispo, era arcebispo naquel momento, pero xa non, obispo en Lugo, e despois vai ser arzobispo, que era o padre Aguirre. Entón, como aquí non había relixiosos ningúns en Lugo, chamou aos franciscanos para poder ubicarse aquí na cidade. Os franciscanos querían vir ao antigo convento, pero o convento estaba xa cedido ao concello, entonces non houbo maneira de chegar a un acordo. E, entonces, fixéronse co que está na Praza Maior por 25.000 pesetas daquela época que lle cobrara o obispo aos franciscanos. E ali están hasta hoxe. E esta labor do ensino viuse truncada, como decía antes, primeiro pola invasión francesa e despois pola exclaustración e a desamortización. A Revolución Francesa afectou a toda Galicia. Empezou no 1809, precisamente por esta zona, e foi arrasando todos os conventos dende Ribadeo hasta Bayona en Pontevedra, que era onde estaba o último dentro do territorio galego. Entraron a saco, utilizárono como campamento militar, queimaron as súas bibliotecas, apropiáronse de todo que tiñan nas despensas e ao mesmo tempo roubaron as alaxas, etc. Imagínense que, aínda que non estuveron moito tempo porque chegaron, votaron aos ingleses primeiro, que xa fixeran algo tamén aí no convento, os ingleses que viñan acompañados polo capitán Moore, entonces eles acabaron de rematar a faena. E iso fixo que os frailes tuveran que abandonar o convento e quedar sin nada para intentar novamente poñelo en funcionamento. Vimos que xa no 1812 xa empezan a funcionar outra vez os colexios que tiñan aí de filosofía ou de moral e despois ven rapidamente a exclaustración 1835 e a desamortización no 36 levada a cabo polo ministro Juan Ignacio Mendizábal. E con esta exclaustración os frailes teñen primeiro que abandonar o convento. O convento queda totalmente abandonado. E despois ven a desamortización, xa non había nada que coller, porque os franciscanos non tiñan posesión, non tiñan propiedades, simplemente había unha hortiña alrededor do convento, que ainda se conserva algo da muralla aí cara a Rúa Nova para a parte de abaixo, e tiñano para abastecerse algo como se fora un agricultor con autoconsumo, máis ou menos, porque eso non lle chegaba para vivir donde estaban. Entonces, os bens, a desamortización convirte
o convento e as propiedades en bens nacionais. E a Facenda saca eses bens nacionais a subasta pública. Aquí véndense algunhas parceliñas da finca que compra, por exemplo, un comerciante que había na Praza Maior que se chamaba Cipriano Guardamino ou un militar retirado que vivía en San Miguel de Bosende, aquí cerca tamén, e compran algo. E o resto, pois, queda nas mans do Concello de Lugo. E, ademais destas, vai por unha real orden dada o 9 de abril de 1842, pois que cumplimenta outra do 21 do mesmo ano, en un acto formalizado con testigos e demais requisitos legales de orden, o Concello, unha vez que se fixo cargo do edificio, procedeu ao seu arranxo e destinou-no a casa de beneficencia, inclusa e maternidade, destino que conservou hasta que prácticamente foi convertido en museo. O museo, escoitamos a mañá, e así foi, iniciouse aquí na Deputación en 1932 e pasou ás novas instalacións do convento de San Francisco en 1957. E a iglesia conventual, pois, tamén quedou pechada, pero quedou aquí un franciscano que se chamaba Xosé García, e este señor tomou o seu cargo e cuidado e atendeu na cas esmolas dos fiéis que en todo tempo tiñan en gran veneración pola memoria de virtudes e sacrificios dos seus antigos moradores que tanto traballaron pola salvación das almas da cidade de Lugo, que aínda conserva e recorda cultos por eles fundados, sobre todo en Cuaresma e Semana Santa. E este frade franciscano retellou a iglesia, botoulle un piso novo, hasta que no ano 1914 o cura da parroquia que estaba situada de San Pedro na Catedral de Lugo solicitoulle ao obispo que lle concedera o traslado á Igrexa dos Franciscanos. E foi cando a parroquia de San Pedro se estableceu hasta hoxe en día nese lugar. E referido ao que traballaban os franciscanos, pois temos cousas que se conservan, pero non solamente en Lugo, sino en todos os lados. Consérvase a Semana Santa, consérvase a dramatización de certos ritos da Semana Santa, como é o desenclavo e como é o encontro, e eles contribuíron eso a estendelo por toda Galicia e por moitos lugares de España, porque a Semana Santa, como ustedes saben, está moi vinculado aos franciscanos, en Ferrol, en Viveiro, sobre todo, e nos outros lugares, aquí en Lugo, pois restaurouse a Semana Santa a partir de 1945 e foi un franciscano, Miguel Quecedo, quen levou a cabo a recuperación da Semana Santa aquí en Lugo. E así unha anécdota ben que este ano houve unha anécdota en Sagunto, non? Que hai unha cofradía que dicía que as mulleres non poden ser cofrades, nin procesionar. E houve un jaleo, agora ca prensa e ca redes sociales, etc. Isto aconteceu aquí en Lugo, alá polo ano 1957. Pois tamén meteron mulleres na cofradía do Santo Esclavo, do desenclavo, entonces o obispo foronse queixar rapidamente, algúns tamén o obispo, e o obispo prohibiulle ás mulleres procesionar. Pero despois, naquel momento, era o presidente da cofradía do desenclavo, pois un médico lucense, o señor Gutiérrez, non me sale agora o outro apellido, e despois, un pouco máis tarde, o doctor Buide, e conseguiron que as mulleres empezaran a procesionar en semanas na cofradía do desenclavo e estar presentes, aunque aínda tardaron, porque isto conseguiron prácticamente xa nos anos 70 dos que estaban falando. E así chegamos pois á historia do convento de San Francisco, e tuvo a sorte de convertirse en museo da cidade de Lugo
e da Deputación, porque foi unha maneira de salvalo e de recuperalo, e sobre todo con un fin moi importante, que é recuperar o noso patrimonio, parte da vida dos nosos devanceiros, e tamén que queda aí como algo para o futuro das xeracións novas. Un museo que dá gusto visitalo cando se vai por ali, pola súa sinxeleza, tamén pola amabilidade e despois por o ben estruturado e pola diversidade de obras que ten, que son poucos os que se atopan por aí neste sentido. E despois chegou a restauración, pero a restauración, como vos dixen, pois houve que esperar a 1893, e que vai paralelo á restauración da provincia de Santiago. E esta restauración iniciouse en Orense, con un convento que xa non existe, que é Vistahermosa, que está situado na parte do Couto en Orense, ten unha capela moi fermosa, hoxe forma parte do seminario, porque os franciscanos están abaixo na cidade e o convento dos franciscanos non se lle devolveu aos franciscanos, que é onde estuvo moito tempo, está ahora o Museo de Orense, tamén estuveron os militares moitísimo tempo ali en Orense, en San Francisco, que está arriba xunto ao cementerio. E despois, pouquiño a pouco, houve unha xente que empezou a animarse, creouse en Santiago o convento de misioneiros para Terra Santa e Marrocos, que estaba situado en Priego, en Cuenca, e entonces un deses misioneiros foi o padre Francisco Saco e Arce, que ten o irmão que é o autor da gramática galega, como todos sabedes. Entonces, este señor estuvo en Marrocos e enfermou, meu pa, que era moi novo, tiña 30 e algo anos. Entón, di, hai que restablecer a provincia de Santiago. O primeiro paso témolo dado, que é xa o convento de Santiago, que en 1962 fixeron unha travesía, 80 e pico frailes desde Priego, foron a Alicante, viñeron por o Estreito de Gibraltar hasta o porto de Carril en Vila García e dai para Santiago, para ver un pouquiño que San Francisco non sería tan rápido ainda naquela época. Entonces, pois, asentáronse en Santiago e a partir de aí empezou a unificarse a provincia. Recuperouse o convento de Santiago, recuperouse o convento de Louro, recuperouse o convento de Herbón, despois o de Lugo, e o quinto convento é o que hai en Pontareas, en 1795. Non, 1895, estaba ca fundación, escapábase má para 1895. Entonces, con ese convento constituíuse o xermen da provincia, e a partir de aí, pois foronse unindo e recuperando moitos outros conventos. Quizá naquel momento os franciscanos tuveron unha pequena equivocación, porque deixáronse os grandes conventos, porque a provincia de Santiago chegou a ter no século XVIII e principios incluso do XIX 2000 frades e máis de 60 conventos, porque abarcaba Galicia, que é onde hai máis representación prácticamente, Galicia do franciscanismo, e é por unha razón tamén fácil, polo que decía antes, chegaron aquí como irmáns e non como señores, e fixéronse pois moi cercanos ao pobo e á xente, e por eso no mundo rural galego chamaño os franciscanos os frades do pobo, porque iban por todas as aldeas e percorríanas de punta a cabo, pois cas misións, predicando, etc. etc. Entonces perderonse conventos, San Francisco de Oviedo, inmenso, Avilés, inmenso, vindo baixo de León, tamén enorme, o de Salamanca, que se chamaba San Francisco el Grande, de Salamanca, o de Benavente, Villalpando, e xa non sigo máis porque eses eran os máis emblemáticos. Entonces, a provincia reduciu tamén o seu territorio, porque chegaba tamén hasta Extremadura, entonces quedouse con Galicia, Asturias e a parte occidental de Castela e León. León, Zamora, Salamanca e colle un pouquiño de Palencia. Pero a presencia franciscana era inmensa en todas as vilas e cidades. E finalmente, non sei o tempo que me queda, 5 minutos, dime aquí, pois chegame ben,
Pois chegou a Restauración, que a Restauración ubicáronse os frades na Praza Maior, aí estaba o Seminario de San Lorenzo, e para que se ubicaran aí os franciscanos, antes construíuse o que é o Seminario Menor, e agora que son dependencias do Concello de Lugo. Entonces, eso levou ao obispo a construir un seminario novo, porque o Seminario de Lugo, o Seminario Maior, naquela época, tiña 500 seminaristas maiores. Habrá xente maior aquí que o recorda, non? Paseando aí pola tolde, por eses lugares. Entonces, quedáballes pequeno o Seminario de San Lorenzo e para abastecer o Seminario Menor, é dicir, os nenos que iban ao seminario para facer o primeiro bacharelato, pois crearon o Seminario Menor que acabou uno facendo últimamente o obispo Ona de Ochave, que ainda é bastante reciente. En cambio maior xa o fixo o Aguirre, o padre Aguirre. Entonces, decían os coengos, hai que levar o Seminario de Lugo a un lugar fora do barullo da cidade, porque parece que había moito barullo, supoño que non, en Lugo non, ainda hoxe, pois hai algún, pero non tanto. Entonces, para que estuveran nun sitio silencioso e apartado e fora da cidade. E fora da cidade era fora da muralla, que é onde se construiu o Seminario Maior. E no edificio que están hoxe os franciscanos, pois construíuse a iglesia, que foi unha pena que se construíra onde está, pero non había outros terrenos, e naquela época, pois todo valía, non? E estropeouse en certa maneira o edificio, que lle quita un pouquiño de vida, de expansión, etc. Adecentaron, porque estaba xa un tempiño deixado da man de Deus, e entonces empezaron de novo para levar a cabo unha vida como a que levaban no outro convento, máis ou menos, adicados á predicación, á confesión, á ensinanza, a ir polas parroquias, recorrían moito, sobre todo, a zona da Terra Chá e cara a Mondoñedo, era, por as crónicas que hai, estaban aí presentes, e foronse asentando aí. E inaugurouse, no ano 1898, aí o convento na Praza Maior, despois da Restauración. E dicir tamén que neste convento tivo moitísima actividade. É simplemente destacar dúas actividades que serán as que máis chaman a atención, que era a catequesis. Había moitísimos rapaces na catequesis no convento franciscano, nas parroquias non había catequesis daquela, e se cada pois había 400 nenos. E ali cos frailes pois atendíanos. E outra institución moi importante e que tuvo unha trascendencia grande aquí na cidade de Lugo foi a fundación da Xuventude Antoniana. Podíamos decir hoxe que temos en Lugo clubes importantes, non? O Breogán está por encima, o Lugo, pois o Lugo que non sei cantos socios ten. A Xuventude Antoniana chegou a pasar 2100 socios. Tiña coro. Ese coro é o que actúa na Asamblea das Irmandades da Fala en 1918, aí no Hotel Méndez Núñez, e interpretando o himno galego por primeira vez e, ademais, grabándio. Cántigas e aturuxos, que era como se chamaba. Unha coral que dou conciertos por toda España, e toda de rapaces e rapazas novas. Tiñan cine, tiñan teatro, tiñan música, tiñan encontros literarios de poesía, etc. Non había moitos recursos, pero o que había naquela época era entusiasmo e gañas. E iso puxérona, pois os frades que había aí, dadevos conta que o que animaba todo eso era un home que tiña unha gran intelixencia, pero non tiña estudios. E foi o gran animador da Xuventude Antoniana. Chamábase Patricio Espinosa. E ese señor, pois, cos xóvenes tiña unha man extraordinaria. E, ademais, esta Xuventude Antoniana, pois,
tiña unha labor moi importante que antes nos citaba tamén María Dolores, que era, o mismo que no convento antigo, que era a atención ás persoas necesitadas. E a xuventude antoniana tiña unhas canastiñas que iban comprando e facendo para aquelas familias que non tiñan recursos e cando nacía un membro na familia, pois obsequiábanlle sempre con unha canastilla e tamén con algunhas axudas. Inda se cadra algúns deles, ustedes, mellor dito, coñecen unhas capeliñas que andaban por aí, polas parroquias. Inda hasta fai pouco había unha en San Lázaro, non? E viña chea de monedas de 5 céntimos, de 10, de 20, de 1 euro, e tal era, e con eso a xuventude antoniana facía tamén, xunto cos frailes, a súa labor solidaria ca xente que o necesitaba. E despois, xa no ano 1969, estamos en tempos recientes, afúndase o que é actualmente o Colexio dos Franciscanos, e xa non vou a falar del porque os 5 minutos me parece que se cumpliron. Moitas gracias a todos, e como terminaba tamén Dolores Fraga, que estamos no centenario, 8º centenario da morte de San Francisco, dicir que pedimos ao Señor que nos bendiga, que nos garde e que nos dé a súa paz que tanta falta nos fai a todos. Moitas gracias. Ben, boas tardes a todos, benvidos de novo. Seguimos co programa da xornada e a continuación temos a intervención de Manuel Gago Mariño, que vai falar do patrimonio cultural, a experiencia digital máis alá da tecnoloxía. Creo que sobran as presentacións, que de sobra conhecido, e solamente señalar que comisario de grandes exposicións como Galicia 100, a última Galicia un relato no mundo, bueno, que máis decir? Cando queiras. Bueno, pois, moitísimas grazas. Agora, moitísimas grazas. En primeiro lugar, pois, agradecer ao museo o convite. Xa me quedan 5 minutos, só? No, quitos preguntas usted. Agradecer ao museo o convite. Para min é un placer enorme estar aquí aprendendo moitísimas cousas sobre Lugo. Claro, vou falar algo de Lugo, pero non vai estar centrado, digamos, no patrimonio lucense como tal, porque entendín que tiña que facer algo un pouco máis xenérico. O que vou falar é alrededor de tecnoloxía, a aplicación de tecnoloxía a patrimonio cultural, especificamente, xa que estamos falando de museos, e é unha xornada na que tamén se busca debater alrededor digamos, do futuro do museo, pois vou centrarme sobre todo tamén nas aplicacións de museos. Eu botei contas antes digamos, cando estaba preparando esta comunicación, creo que levo comisariado alrededor de uns 1.100 obxectos, máis ou menos, é dicir, en unhas 10 exposicións ou algo así, cada un do seu pai e da súa nai, desde documentos hasta obras de arte, incluso huchas de aforros de porquillos das caixas de aforros, é dicir, teño exposto desde Velázquez hasta huchas de aforros. Eso significa que me atopei con moitas realidades diferentes, desde o punto de vista da súa difusión, da súa posta en valor e da súa presentación en museos. Entón, o primeiro, eu quería contar que isto é importante, porque fume dando conta cando preparaba a presentación de que se cadra o digital tampouco involucraba todo o que fago, toda a forma na que me plantexo eu moitas veces utilizar a tecnoloxía para a difusión do patrimonio cultural, especificamente cando traballo en exposicións. Entón, preferín quedar con unha visión un poquinho máis aberta, casi acudindo a raíz da palabra tecnoloxía, tecné, a arte, oficio, a destreza, entender a tecnoloxía non como un concepto final, sino como un proceso, é a capacidade de transformar algo, de combinar algo existente para facer algo novo,
reasignar funcións ás cousas, é dicir, de alguma forma, xogar con un proceso de transformación. E iso que vou facer, e por iso para min, do que lles vou falar, para min, realmente, depende de para que, tan valioso para min, é un panel retroiluminado como unha experiencia de realidade virtual wireless. É dicir, que son elementos diferentes, en cada momento se utiliza unha cousa distinta, pero todo ten que ver coa idea de un objetivo de comunicación alrededor das pezas cas que traballas e cas que musalizas. Así que vamos ir vendo obxectos moi diferentes. Tamén escollín falar sobre todo de experiencias persoais e de casos de cousas que fixen eu, na maior parte dos casos, porque creo que son máis próximas ao territorio no que estamos e son máis factibles. E moitas veces nestas presentacións sobre experiencias digitais aplicadas a museos, amósanse como casos moitas veces de museos como moi top do mundo, entón a xente se provoca automáticamente unha desconexión din, bueno, claro, esos fanos ali porque teñen moitos cartos. Entón, a todo o mundo se queda moi tranquilo porque eso se fai no MoMA. Pois no MoMA tampouco hai tantos cartos e nas colaboracións que teño eu con British, con MoMA, con outros museos, o problema non son os cartos habitualmente. É dicir, o problema é o talento, a capacidade de facer cousas e a vontade de innovación. É dicir, o dos cartos non é tan importante porque moitas das cousas que se poden facer realmente non son costosas. Teñen máis que ver con... Non son costosas desde o punto de vista técnico, aínda que sí de capital humano. Entón, primeiro, tres ideas que queramos, que eu sempre, antes na comida comentábamos, é dicir, xa hoxe en día non podemos falar de novas tecnoloxías, porque as tecnoloxías están moi implementadas no noso mundo. O mundo, por exemplo, das webs asociadas á cultura en Galicia, pois se remonta ao ano 97, xa en este momento, é dicir, estamos facendo máis de 30 anos ou case 30 anos da presenza de páxinas web no mundo cultural en Galicia. A web do Museo de Lugo empeza no 99 xa, que se di tamén de contado, son 27 anos de presenza digital do propio Museo de Lugo, que non é unha broma, é dicir, é algo importante. Entón, o que sucede cando temos unha experiencia moi longa é que a tecnoloxía foi penetrando de maneira gradual, de maneira acumulativa, en todos os procesos de mediación do patrimonio cultural. Dunha forma ou doutra, a veces de maneira como máis evidente e outras de moitos xeitos que non son nada evidentes, a tecnoloxía xa está en todas partes en canto falamos de patrimonio cultural e incluso en canto falamos de mediación. En aspectos como moi pequenos. Por exemplo, pensen en este lugar. Estes son as Salinas do Ulló, que están en Vilaboa, que apenas están musealizadas, teñen algún panel por aí, pero pouco máis. Eran unhas salinas dos jesuítas que teñen ali no fondo da Ría de Vigo. Pero que ocurre? Que son moi instagrameables. Entón, este lugar non se pode entender da mesma maneira desde o momento no que empezaron a aparecer fotos digital del, prácticamente sen ningún tipo de iniciativa pública de promoción deste lugar. Este lugar se convertiu nun dos puntos máis visitados da Ría de Vigo, é dicir, quitando os elementos máis destacados, e prácticamente sen ningún tipo de publicidade institucional de ningún tipo. É dicir, e isto por que sucedeu? Por impacto tecnolóxico non controlado. Aquí en Lugo temos un caso de manual superinteresante por todas as implicacións, que é Castro Candaz. É dicir, que foi un xacemento pois moi parecido. É dicir, un día que apareceu na Voz, eu tamén escribín del nun blog, se empezou a propagar por outros sitios, e ao final os veciños están todos cabreados porque lle petan a pista cando baixa, porque vai moitísima xente a ese lugar por moitos motivos que non vamos a analizar. E é un impacto tecnolóxico. É dicir, é un impacto da tecnoloxía sobre o patrimonio e é un impacto que o mellor non está posto en marcha por ninguén de maneira consciente e funciona. Entón, a tecnoloxía está cambiando incluso a forma na que concebimos o propio patrimonio. É dicir, se hai 15 anos ou máis, nos a forma que tiñamos de percibir o patrimonio cultural pois era a pé de terra. En algúns casos contados, bueno, pois se pasaba a avioneta, pois, por motivo do Castro de Viladonga, pois había unha foto do Castro de Viladonga, pero realmente a percepción da maior parte dos xacementos arqueolóxicos e de moitos dos sitios era unha percepción desde o solo ou desde o mirador, que é o veradoiro que está enfrente. É dicir, entendíamos de maneira distinta o patrimonio. Entón, sen embargo, en día, calquera iniciativa de posta en valor de sitios arqueolóxicos, por exemplo, este rarísimo xacemento que son as Penas do Castelo, na Pobra do Rollón, calquer xacemento que se pon en valor xa se ten unha foto aérea directamente, xa cun dron se vai documentando todo o proceso, etc. etc. E iso influiu incluso na forma na que se abordan estes procesos, porque antes, pois o mellor o equipo arqueolóxico desbrozaba
na zona na que iba a traballar. Pero hoxendía xa os concellos xa asumen que queren desprozar todo o xacemento. Por qué? Porque o xacemento, eu coñezo uns cuantos casos no que o equipo di, no, pois había que desbrozar aquí, que vamos a facer as sondaxes aquí. E o concello que ve outros lugares, que aprende e que está mediando nesta outra forma de patrimonio, dice, no, quero ter unha vista área. Porque o xacemento, como se vai vender, como vai ser visible, como vai a cobrar, vai ser se consigo unha foto do poboado Asterix, non? Ou dicir, se consigo unha foto icónica deste lugar, e entón, é dicir, esta tontería, é dicir, tontería no sentido de este detalle tan nimio, detrás dela hai un cambio profundo na forma na que concebimos un sitio arqueolóxico. En este momento, e isto hasta ahora, realmente non era concebible. O segundo aspecto, este é un aspecto no que reparamos moito e no que eu falo cos alumnos, é que unha inercia, unha lei, prácticamente, unha lei económica e física de evolución tecnolóxica en este momento é pasar do visible ao invisible. É dicir, a tendencia que ten a tecnoloxía é que cada vez a tecnoloxía ocupa un espacio menor. É dicir, cada vez é menos hardware e cada vez é máis software. É dicir, cada vez é menos importante a potencia que tens neste ordenador, porque esa potencia, a través das redes, está externalizada en servidores que se topan en cloud farms, é dicir, en servidores, en clústeres de servidores en calquer parte do mundo, é dicir, descentralizados, que é onde temos as fotos na famosa nube, onde temos todo. Toda a capacidade de procesamento de cálculo do hardware está fora. Iso que significa? Que ata hai un tempo a tecnoloxía era un cacharro físico co que nos identificábamos. É dicir, se a Diputación quería facer un investimento tecnolóxico, pois tiña que sacar un concurso no que houvese unha partida de ordenadores, etcétera, etcétera. E sacabas a partida de ordenadores por tanta pasta e iso duraba X anos e ao cabo de X anos se renovaba. Claro, todo isto está cambiando de forma absolutamente radical e as administracións, ou traballo nunha administración, non escollo golpe cambiado. É dicir, para que se faga unha idea, é dicir, eu agora estou traballando nunha serie de proxectos vinculados ao ano Outeiro Pedrallo e un deles é un robot e un bot de Outeiro Pedrallo, é dicir, unha forma viva virtual de Outeiro Pedrallo a partir de toda a súa obra. É dicir, que ti podes falar whatsappear con Outeiro Pedrallo e el che responde de maneira bastante coherente. Bueno, pois, isto podemos facelo, é bastante curioso, entendemos como un asistente para as escolas, para que podan dialogar con el e facer traballos. Dá un pouco de medo, por certo. Dá un pouco de medo porque un momento no que el mesmo dixo que el non quería ser un bot. Que se me puso a pele de galiña, e dixo, non, eu non quero ser isto. É dicir, un momento que o sistema, é dicir, cando lle fomos aprendendo, dixo que non quería, que el era Outeiro Pedrallo, que é o que lle collía moi de longe. E non quería ser, e era un pouco Frankenstein toda a situación, pero é moi interesante. Bueno, pois, os costes que teñen ese tipo de elementos xa non son como os costes que teñen estas cousas, son variables, dependen do consumo, dependen do tráfico, e non o hai. Por lo tanto, que sucede? Que as innovacións máis importantes tecnolóxicas dos últimos anos son invisibles. É dicir, por exemplo, pensemos nos asistentes de inteligencia artificial como Grok ou como ChatGPT. Son invisibles, é dicir, no aspecto de voz. E a revolución tecnolóxica detrás deles é brutal, pero non hai un cacharro detrás deles. Non hai hardware, hai software. E iso é moi importante de cara á musealización. Da forma na que abordamos a amosar o patrimonio cultural e utilizamos cousas, facemos iniciativas de visibilización e divulgación do patrimonio cultural que ata agora non tiñamos esa circunstancia, pensábamos de outra maneira. Pero agora, todos os desenvolvementos, cada vez máis, van a levar a algo no que isto cada vez vai ser máis reducido e cada vez vai ser menos importante. E todo vai ser moito máis ambiental. E aínda non entendimos todas as implicacións que ten isto. E o terceiro factor é que, en este momento, según as últimas estadísticas, Internet é prácticamente universal en Galicia. É dicir, o 93% da poboación galega está conectada. Non pense que eso significa que todo o mundo ten unha conexión de fibra óptica fantástica. Como teñas WhatsApp, entras nesta estadística. Entonces, todos os vellos hoxe en día teñen WhatsApp. Entonces, ali entraron todos, ademais se ve moi ben, cando aparece WhatsApp, porque de repente dá un salto tremendo a estadística, sube 20 puntos de repente, non? Que son os vellos todos, que entran aí, non? Pero iso é moi importante, porque, digamos, esta generalización está provocando cambios culturais de todos os aspectos que redundan nunha nova etnografía do público cultural.
nun novo comportamento do público, do público que temos. Non? E se nota, por poñer dous detalles que poden ustedes entender claramente, nos cambios de hábitos e de comportamentos. É dicir, coa sinalización dos móviles e das redes sociais, é dicir, a forma na que nos relacionamos, por exemplo, cas obras de arte, pois é moi distinta, non? E os problemas de masificación, por exemplo, que se poden ver na Mona Lisa, sempre pregunto, esa xente, que demonios saca aí? O sea, que demonios, que sale aí? Entón, a segundo é, despois desa sorpresa, a segunda pregunta é, por que o fan? Que está contido nese proceso que é relevante para eles, en relación á obra de arte, en relación ao obxecto cultural? Por que queren apropiarse del, digitalizalo e leválo con eles? A quen yo queren contar? Queren yo contar a alguén? Queren difundilo a alguén? Queren dicirlo? Como funciona? Bueno, pois detrás deso, é un exemplo, hai moitos, hai un profundo cambio cultural na forma na que nos relacionamos cos referentes simbólicos, cos nosos imaginarios, con todo eso que está aí. E o segundo ten que ver con eses cambios se pasman en moitísimas cousas. Por exemplo, cos meus alumnos, aquí hai moitos profesores, pero eu, por exemplo, cos meus alumnos, un proceso moi habitual, cos alumnos que son así máis curiosos, etc., ti estás falando con eles, e falas de algo, de repente hai algo que eles non coñecen e automáticamente, mentre están falando contigo, xa miran automáticamente o que é. É un proceso totalmente novo e que hai 10 anos non existía. Hai 10 anos eso non pasaba. Pasa ahora. Hai un cambio cultural neles no que, de alguma forma, están máis hibridados con ese cerebro colectivo e con esa máquina colectiva, de forma moito máis estreita. E iso provoca cambios tamén moi importantes que nos temos que atender. Son 3 ideas que sitúo a hora de entender parte tamén do que imos a falar. Todo isto, se se paran a pensar, provoca unha ruptura moi grande, nos leva a facer moitas preguntas alrededor de como temos que abordar o proceso da tecnoloxía, a implicación, o uso da tecnoloxía dentro dos museos e dentro do patrimonio cultural. E estas son algunhas preguntas moi básicas que non podemos deixar de facerse hoxe en día. Estamos nunha entidade que xestiona patrimonio cultural. A primeira é a temporal. Cando ofrecemos o noso servizo? É dicir, porque hoxe en día, é dicir, con estas tecnoloxías, temos que ter un servizo, o noso servizo ten lógica que só exista de 9 a 5. É dicir, físicamente, con estas tecnoloxías, si pode existir de outras maneiras e a través de outro tipo de servizos digitais, que o que temos que ofrecer neses outros momentos no resto do día, se ten que ser. Por exemplo, o segundo, o espacial. Se a tecnoloxía en este momento é moi relevante na sociedade, permea a todas partes, que relevancia lle temos que dar física nas nosas instalacións? E que relevancia podemos darlle a esa relación que pode haber entre o contido que a xente pode ver físicamente e o que nós podemos ofrecerlle dese mesmo contido digitalmente? É unha pregunta que hoxe en día nos podemos facer automáticamente porque temos respostas técnicas para ela. Entonces, non la famos ou non, estamos tomando unha decisión a respecto desto. Unha decisión a respecto de algo que pode ser posible. E, por lo tanto, parte dun plan estratégico de calquera institución de patrimonio cultural. O terceiro é bastante interesante. Si as institucións de memoria, as institucións ofrecen coñecemento, non? Nun contexto ilimitado de comunicación, no que temos moitísima información disponible, ata onde un museo amplía información, ofrece información, cal é o límite do que conta, hasta onde pode chegar, hasta onde quere chegar, hasta onde debe chegar, conectando información entre as pezas que ten e os conceptos que move e o que pode ofrecer. Donde remata o museo? Donde empeza a universidade? Donde remata o museo? Donde empeza un centro de investigación? A través disto. Por último, e que parece unha tontería, pero eu doulle moitas voltas a isto, é experiencial, porque a tecnoloxía, falamos dela en abstracto, pero despois se aplica en produtos, en solucións, en servizos específicos nos museos. E iso explica de como concebimos os nosos contidos ou parte dos nosos contidos. Son experiencias individuais? Son experiencias colectivas? Son experiencias poden ser usadas para múltiples individuos distintos? Poñoles un caso, porque iso cambia totalmente a forma na que concebimos un museo. Pensen nese primeiro, no que hai unhas pantallas sonoras ao lado de cada pantalla para un consumo individual, pero ao mesmo tempo pensados para que moita xente poida velo. Non? É dicir, ti te pos diante desa pantalla e escoitas o sonido que vai desde unha pantalla de son que está colocado arriba. Non? Isto está pensado para moitos individuos
que poden estar, pero só un individuo pode consumir ese contido unha sola vez. O da dereita é un exemplo de experiencia concebida para moitos usuarios ao mesmo tempo. E esta é unha tensión que sempre sucede cando estás diseñando un proxecto museográfico ou unha exposición. Pensade que, por exemplo, a importancia que teñen nas nosas institucións pois as visitas escolares. E a forma na que tens que lidiar, ti podes facer moita tecnoloxía, pero de repente chegan 40 chavales. E como lidias con eso? Como garantes que esas estructuras? Cal é a experiencia digital que ti deseñas para, de repente, solventar un grupo de 40 persoas? É dicir, como faz? Porque esa experiencia vai ter que ser moi distinta a unha experiencia individual. Pero moitas pezas suxiren a veces experiencias individuais, case íntimas, que podes ter. Bueno, pois é unha tensión que provoca a tecnoloxía, que eu lidio sempre nas exposicións e que non teño resolta, que de alguma forma fago como os canteiros, que din que eu dou o que dá a pedra, non? Fago o que ten a pedra dentro. Pois moitas veces hai que facelo. E despois outro detalle, que ten a tecnoloxía e que isto teño vivido e un elemento moi importante do que a máis se pode falar, non? A tecnoloxía nunha institución pública hoxe en día é algo super complicado, porque pode ser moi frustrante. Primeiro, polo mantemento. Cantas museos teñen ido ustedes que as pantallas apagadas? E por qué? Sabemos todos por qué. Porque é moi complicado, queda moi bonito na foto de inicio, pero despois hai que manter eso. E temos un equipo de IT de técnico que sexa capaz de facelo, temos un equipo que quere actualizarse para se de repente metemos unha tecnoloxía nova e dice, no, esto yo no, polo que sexa. Hai outro problema, queremos introducir unha tecnoloxía nova, a mellor hasta ahora estábamos traballando con unha empresa que íbamos de maravilla, chega unha tecnoloxía nova, esa empresa non ten nin idea ni quere dedicarse, e ti non tens ninguna empresa no entorno que che pode garantir ese soporte. Bueno, isto é un fastidio. Todo é dicir, traballar con tecnoloxía é un problema, desde o punto de vista realista, queda moi ben, pero nos tensiona moito as institucións a hora de traballar. O segundo é menos visible, pero moi habitual, que é o resexismo, que cando facemos proxectos museográficos, por exemplo, de centros de interpretación, que é moi habitual. É dicir, os centros de interpretación, como non teñen pezas, están moi obsesionados con querer ter algo que parece moi impactante e que o centro de interpretación non pareza só un PDF xigante, non? Entón, claro, moitas veces confían na tecnoloxía para solucionar ese problema. Pero nada queda tan reseso como a tecnoloxía. É dicir, un miliario non queda reseso. É dicir, pode quedar reseso de diseño da cartela, pero un miliario non queda reseso. Pero un interactivo de 2010, en 2026 queda resesísimo. É dicir, o problema é máis. Aí puse un caso de 16 anos que os hai. Xa é un milagro que sobreviviu un interactivo do 2010 en pé. Pero en 5 anos, 6 anos, se produce un proceso de desactualización que vai máis alá do técnico e chega a outros lugares tamén. Chega ao propio desactualización conceptual. E o terceiro, que teña que ver co primeiro, é que xeralmente moitas veces a falta de formación ou de persoal especializado pois leva a que moitas veces se inventen cousas que non funcionan ou que se faz un concepto super innovador e tes unha contrata para eso, ao cabo un tempo, é dicir, esa contrata gana unha empresa de Burgos, esa empresa faiche eso, a empresa desaparece 2 meses, un ano despois, ti non tiveches ninguén dentro que asumise a filosofía desa nova tecnoloxía nese centro de interpretación ou nese museo, na empresa desapareceu porque case se creou para ganar o concurso público, e de repente te encontras con que algo non se consigue actualizar, que dá problemas que... A tecnoloxía, en ese sentido, hai unha serie de tensións moi reais que obrigan a pensar moi ben cales son os pasos que se dan. Este é un exemplo moi clásico. Me encanta poñer exemplos de cousas fallidas irlandesas, porque como todos temos tan mitificada Irlanda con todo, é dicir, e a mí me gusta falar cos países de ti a ti. E entonces adoro Irlanda e me encanta amosar exemplos fallidos de Irlanda que pon a xente super incómoda. E como amosar exemplos fallidos de Portugal. É dicir, algo que a xente se empeza a remexer aí, porque, claro, Portugal é a maravilla e Irlanda tamén. Entón, bueno, a sorpresa e a boa noticia que son humanos. E iso permite que podamos dialogar, aprender os uns dos outros.
E este é un caso moi típico, é dicir, este é un museo moi famoso de Irlanda, que é o Museo da Emigración Irlandesa, o EPIC, que está en Dublín, ali ao lado do Porto, e un museo que se montou aí 10 anos, que daba unhas fotos moi chulas, pero cando chegas a él, te das conta perfectamente, baseouse porque non ten pezas orixinais, é dicir, un museo de experiencias visuais, interactivas, moi basado na memoria dos inmigrantes irlandeses, a idea está moi ben, pero cando chegas ali, daste conta de que todo este esforzo tecnolóxico de actualización quedou totalmente caducado. E hoxe en día ves que esas cousas podían estar resoltas de outra maneira, que o enfoque, bueno, pues marca moito a súa época e estes museos se resinten moito, porque o problema dun museo que só está basado en isto é que é complicado actualizar só unha parte. Tens que darlle unha volta outra vez toda e iso é un investimento importante. Donde aplicamos as tecnoloxías de difusión e divulgación? Este é un exemplo de 5 sitios nos que, polo menos, eu penso cando traballo. E os dividín un poquinho, primeiro vou facer unha división, vou ver unha perspectiva, digamos, técnica e logo unha perspectiva funcional. Primeiro vamos a ver esta perspectiva técnica, é dicir, aplicamos a tecnoloxía en múltiples ámbitos, non? Desde preparación da visita, e isto podías parecer que me estou referindo a poñer os horarios do museo, eso tamén, pero como logo vos vou poñer un exemplo, se refire a outras cousas que podemos facer con tecnoloxías moi interesantes de preparación da visita. O segundo, que é un dos que me parece máis interesantes, que é ampliar in situ a experiencia de sala, é dicir, plantearnos como a tecnoloxía pode axudar a visualizar, comprender ou extender o coñecemento sobre un obxecto que estamos vendo e experimentar de que formas podemos facelo. A terceira é a creación de aplicacións interactivas in situ que requiren a completa atención do usuario para utilizalas e para extraer información delas, é dicir, aplicacións colocadas a veces en sala, a veces en sitios específicos, pero que te requiren que prestes toda a súa atención e que necesites interactuar con elas para poder extraer esa información. A cuarta son todo o que ten que ver coa capacidade inmersiva do audiovisual e as recreacións virtuais, etcétera, etcétera. E, por último, que non vou tratar aquí porque non nos chegaría, requiere unha conferencia específica, que sería a sede digital. É dicir, de que forma se plasma hoxe en día esa necesidade que digo de contar cunha sede digital que ten unha estrategia propia e que estende eses museos máis alá da experiencia física. Eso, como digo, non o vou tratar. Centramos no primeiro, por exemplo, na preparación de visita. Como lles decía, vou falar tamén de exemplos meus, vou ir poñendo exemplos meus porque os coñezo e porque creo que pode ser interesante. Esta foi unha exposición que fixen en 2016, Galicia 100, que se resumía en, digamos, iba no ronsel de varias exposicións que se fixeran, sobre todo no mundo anglosaxón, é dicir, no British Museum, en Irlanda fixerase unha que fora realmente a nosa inspiración, no Smithsonian se fixera outra, eran exposicións que plantexaban contar unha cultura, unha época, un lugar a través de 100 obxectos. Entón, a través dunha selección de 100 obxectos e un pouco o criterio deses 100 obxectos era, en todas estas exposicións, é unha certa combinación de alta cultura e baixa cultura, de etnografía e creación, é dicir, de diferentes elementos. Entón, este é un exemplo de técnica de preparación de visita a través de pezas concebidas, en este caso, para as redes sociais. Antes de que se concebira, de que se inaugurara a exposición, non nos dimos conta de que en Galicia podemos ter un certo imaginario alrededor de determinadas paisaxes e determinados monumentos. Pero o que non temos é un imaginario alrededor das pezas dos museos. É dicir, non temos unha idea de pezas da historia galega. De feito, esta exposición se fixo para iso. É dicir, podemos saber que o Mosteiro do Seira é moi importante, podemos ver o icono do Castelo de Pambre, máis ou menos a nivel popular, pero ese mesmo proceso no que visualizamos o pasado de Galicia a través de lugares, non o temos a través dos obxectos. Por unha serie de procesos que aquí sería moi longo de debullar. Entón, nos dimos conta de que, a diferencia de outras exposicións un pouco que reservan a información para o momento de inauguración e de amosar, nos dimos conta de que antes de que se pudieran ver os obxectos precisábamos contalos para que a xente entendera a súa relevancia.
porque boa parte dos obxectos non estaban contados a nivel popular, é dicir, digamos, en formato de alta cultura para un público e un contexto moi determinado. Por exemplo, hai o colar da Chousa Nova de Silleda, que é unha maravilla, ou a táboa de Hospitalidade de Castromao, a lápida de San Pedro Rocas, etc. etc. Entonces, traballamos en vídeos de 1 minuto 20, concebidos para redes sociais, que foron anunciados antes da exposición, porque necesitábamos crear o imaginario necesario para que a exposición funcionara. Porque unha exposición funciona se xa está no imaginario da xente. As exposicións de Castelao funcionan pola palabra Castelao. E despois ven a musealización. Pero funcionan porque esa historia está. Unha exposición sobre o greco funciona porque é o greco. É dicir, despois ven o resto. Pero unha exposición sobre Casa Sinoboa non funcionaría. Terías que ter o imaginario previo para que funcione. Entón, isto foi un experimento que traballamos. É dicir, intentar de alguma forma construir eso, non? E fixemos este tipo de pequenas pezas, eu vou ir abrindo aquí, porque tuvemos algún problema técnico, entonces vou ir abrindo os vídeos aquí, con este tipo de pequenas pezas que tiñan un punto de seriedade e de emoción a hora de situar as pezas. Esta foi unha peza que foi moi bonito traballar con Aurelia con esta peza, como pensaba, condenada, que era a cadea do Mariscal, a Mariscala, que esta peza lendaria, eu creo que un dos poucos obxectos políticos históricos que temos en Galicia, que con independencia de si é ou non é, o interesante é o relato que ten, é dicir, que é a cadea ca que foi preso o Mariscal Pedro Pardo de Cela. E a lenda que ten, e a parte moi curioso que está colocada ao lado do escudo que vimos pola mañá. E entón o que facíamos era, falábamos con especialistas, traballábamos obviamente con eles, preparando guión para producir vídeos que funcionaban así, non? Pois a cadea que se exhibe no Museo de Lugo, que se coñece con nome da Mariscala, supónse, afírmase que é a cadea coa que estivo preso o Mariscal Pedro Pardo de Cela durante a súa detención e coa que foi levado ao cadalso para a súa execución a finais do ano 1473. A suposición esta, a crenza, fundamentase ante todo na longa tradición, tamén no nome, moi antigo. A primeira referencia documentada que temos do século XVII e xa aparece co nome de Mariscala. Por tanto, podes asegurar que a Mariscala é un obxecto dun gran valor referencial e non só na biografía de Pardo de Cela, sino tamén e sobre todo da propia historia de Galicia, porque nos conduce ata unha serie de acontecimentos que teñen lugar naquelas datas que significaron moito no cambio que Galicia experimenta no remate da Idade Media e no que, como é sabido, o Mariscal desempeñou, xogou un papel moi importante. Bueno, pois estes son dos vídeos máis vistos realmente que ten o Consello da Cultura na rede, circulan moitísimo, teñen vida propia, empezaron a circular moitísimo antes da propia inauguración da exposición. E para nós foi moi importante liberar este contido para construir o espacio, preparar o espacio no que tiña que aterrizar a exposición. Entonces, a veces isto, a veces un político, a veces sería difícil de explicarlo, o que tendese, pero tiña ese sentido. Tiña ese sentido, non? É dicir, de preparar. Ampliar a experiencia de visita. Isto é algo que a mí me preocupa especialmente, porque en Galicia, como digo, e supoño que en todas partes, porque estou simplificando aquí, pero moitas veces temos ese déficit de comprender, de coñecer as pezas que temos, e moitas veces é complicado amosar as pezas, non? E amosar as características que ten. E a mí unha técnica que me gusta moito é, ao lado de pezas, incluso pezas, crear estrategias para que a xente se pare na peza, se fixe na peza, se deteña na peza de diferentes maneiras. Entón, unha forma barata que atopei de facelo, non se pode facer con moitísimas pezas porque saturas, é simplemente, ao lado da peza, construir unha musealización con un vídeo que, sin molestar, te deixa ver a peza, tú o podes mirar e non te molesta, non te fala, non ten música, non ten nada. Simplemente un vídeo que aparece e vai aparecendo, confundidos encadenados, te anima a explorar esa peza que estás vendo aí. Isto é algo que utilizo moito nas miñas exposicións, con pezas que creo que a veces requieren unha atención especial, é un vídeo que non molesta, non pretende ser nada, pero ao mesmo tempo
te permite distribuir moita información que sería imposible de colocar de outra maneira. Sería moi complicado colocar toda esta información en texto ao lado dunha peza, por exemplo, en este caso tan pequeniña como unha moeda. Entonces, este tipo de fenómenos son moi baratos de producir e transforman moito a forma na que a xente percibe as pezas. Esta é unha técnica que, por exemplo, eu utilizo moitísimo. Que a veces incluso pois doulle voltas e gustame moito pois mesturar con eso. Na exposición Lugo no Tempo, que se fixo aquí pois aí uns anos que comisariei na zona central, tiña un pouco explorar un pouco a idea do sacramento de Lugo, a súa plasmación e a súa, digamos, a conversión do cáliz do escudo de Galicia pois na custodia, no sacramento, non? Que aparece pois con ese mapa que está aí, que é o mapa do Osea, esa é a edición de 1740, pero eso empeza a aparecer antes, aparece na edición de 1603, non? Entonces, gustábame explorar esa idea de unha peza, de alguma forma, moi presente na cidade, que acaba convertirnos en un símbolo de toda Galicia, e a partir de aquí animar a xente a explorar os misterios que ten a propia peza, non? É dicir, esas eran as dúas pezas que poñan en relación, é dicir, dúas pezas orixinais, ese escudo dunha casa do Cabido e o mapa do Gea, non? E o que quixen foi explorar, porque é algo que a mí me interesa moito, tamén colaborar un pouco sempre co equipo, coa xente local, e decidín explorar a idea desa partitura que está aí, que é a partitura asociada á divisa de INOC signo firmiter profitemur, non? INOC mysterium firmiter profitemur. En este signo creemos firmemente, e que ten unha partitura, que é o primeiro himno que eu coñezo con partitura en Europa. O primeiro himno con música asociado a unha identidade nacional. Eu recorrime todo o século XVI e século XVII da cartografía europea, non atopei ningún símbolo nacional ou símbolo dun reino que teña unha partitura e unha canción asociada. Isto chamase himno. Pero claro, me pareceu tan flipante que ninguén se dará conta desto, ninguén o escribira. E o que fixen foi co coro solo voces daqui de Lugo e coa axuda dun musicólogo, traballamos con ela e cando ti estabas aquí vendo estas pezas, simplemente había un botón moi pequeniño que non molestaba e unha campana de audio moi focalizada sobre o usuario. Ti pinchabas aí se o descubrías, se non pasaba nada, e se o descubrías, pois tiñas o privilexio de ser unha das primeiras persoas que escoitase o primeiro himno de Galicia. Ainda que non o dicíamos así na exposición porque me asustei, pero agora sí se pode decir, non? Isto foi grabado na catedral daqui de Lugo. E ese tipo de pequenos xogos, para mí é o que son a interacción. Non necesito cousas moi espectaculares. Pero se ti tes o premio e exploraches e biches, chegaches hasta aquí, te levas premio. E se non pasa nada, sigues. Non me vai agobiar. Pero se de repente pinchas e provocas algo como moi sorprendente. Moi barato, é dicir, foi o que costou facer eso, e máis algo moi barato e ao mesmo tempo moi interesante. Outro aspecto que cada vez vai avanzar máis e que ten que ver coa idea esa que lles comentaba ao principio da desaparición da tecnoloxía, é dicir, de que cada vez a tecnoloxía é menos importante, é dicir, é máis invisible, é que pouco a pouco nos museos o corpo vai seguir convertindo nunha interfaz. É dicir, a interfaz vai ser o noso corpo, en gran medida. É dicir, a forma na que o noso corpo se comporta no museo vai condicionar ou xa condiciona en bastantes exposicións, en unhas cantas exposicións de carácter experimental, como se materializa o contido, non? Entón, estaba moi interesado en empezar a explorar este tipo de posibilidades que son tamén moi baratas, ainda que parece tan futurista, realmente moi barato de producción. E isto fíxeno, por exemplo, de unha forma bastante interesante, na exposición Galicia un relato no mundo. Aquí estaban expostos o relato de Trecenzonio, que é un relato moi bonito do século X, XI, principios do XI,
que conta unha aventura como un rama irlandés, é dicir, un monxe que sube a Torre de Hércules, mira por ali, ve unha illa, navega hasta ela, a illa de Solstición se lo pasa de maravilla, ali, ata que Deus lle di que ten que volver, el non quere, botalle todo tipo de pestes e acaba volvendo. Non? Un relato que ten analizado por Díaz y Díaz con un certo trasfondo político. Bueno, pois, aquí o que facíamos, ti estabas aquí, non teñas que tocar nada. Había esta pantalla, e o único que tiñas que facer é colocarte diante dos documentos e facer así. E ao facer así, abrías un cómic. E ese, en vez de contarche o rollo de todo o texto de Precenzonio que ninguén lle iba a hacer caso, transformámoslo en ilustración, gracias a maxia de Miguel Robledo, transformámoslo en ilustración e se convertiu, e de repente, digamos, a interacción moi distinta, é moito máis sensorial e crea outro tipo de experiencias. Entonces, é algo moi barato de producir, bastante estable, casca pouco, digamos, desde o punto de vista técnico, e vai bastante ben. Outras veces as cousas non salen tan ben, hai que rectificalas, por iso é moi importante a heurística, a capacidade que ten o... debemos ser conscientes dunha cousa que a veces non sucede nos museos e nas exposicións, que hai que ter capacidade de rectificar. É dicir, eso casi nunca se pode facer, porque non temos a cultura de prever eso nos orzamentos. Por exemplo, de prever nos orzamentos un número de horas do equipo técnico para rectificar os proxectos, se ves que non funcionan, ou se ves que teñen algún problema. E isto é un caso. Isto nas exposicións de Cidades no Tempo, eu un día me din conta de que os galegos temos unha perspectiva sobre as cidades bastante aérea, porque como temos un relevo moi determinado, todos temos unha idea aérea, porque sempre hai miradoiros sobre as cidades, sobre Ourense, hasta sobre Lugo, é dicir, se subes ali a Labio e todo isto, tes unha vista casi non vertical, pero unha vista bastante global. Nos vemos as cidades de maneira global, cousa que, por exemplo, en Castela non é tan fácil de ver. Bueno, depende da cidade, pero moitas non é fácil de ver. Nos vemos desde arriba. Entón, eu veio que a idea de viradoiro, e en todas me interesaba ter un espacio central no que, de alguma forma, se recollese todo o que vías nas pezas das exposicións e puderas ver a evolución da cidade ao longo do tempo. Entón, inicialmente, a miña idea tradicional era concebir que ti puderas escoller a época da cidade. É dicir, que ti tiveras unha serie de botóns, máis ou menos, e que ti puderas escoller, quero ver, a Lugo na época romana, ou na alta idade media, na baixa idade media, ou non que sea. Un Cristo. Un Cristo. Porque o feito de que unha persoa soa unha pantalla grande para poder ver, viña máis dunha persoa, tocaba noutra, quería darlle noutro sitio, era un auténtico follón, provocaba unha dispersión. Incluso algo tan fácil como escoller non era tan fácil. Había moita xente que non era moi consciente de que podía escoller ou se frustraba, se neraba, e me din conta de que o proxecto, aínda que visualmente funcionaba moi ben, non estaba ben resolto. Entón, aquí tiven a sorte de que eu, como sospeitaba que podía pasar isto, reservamos un grupo de horas do orzamento que se podían conmutar, podían pasar a ser de mantemento técnico ou de desenvolvemento. Entón, co equipo técnico. Entón, a primeira que fixemos foi en Santiago, vimos os problemas e dixemos, non. É dicir, isto ten que ser distinto e ten que ser simplemente un vídeo. É un vídeo en bucle e ti chegas ali e ves o vídeo e vas moi ben. Vale, vamos collendo a reta final. Falamos destes elementos, faltame 6 minutos. Falamos de aplicacións, pero vamos a falar un momentiño de funcións. Para que a queremos a tecnoloxía? E, de principio, eu quero descartar o efecto wow, é dicir, o efecto de queremos ter a tecnoloxía para ser modernos. Creo que xa non é necesario, non digo que non se esa marca, pero é máis interesante ter moi claro para que queremos a tecnoloxía. E eu vexo como 4 grandes conceptos. O primeiro é crear un espacio emocional, porque unha exposición é unha experiencia. Entón, unha exposición ten que emocionar, ten que reveserte por dentro, ten que crear algo. Non ten que ser patética, pero ten que ser algo que te remova por dentro, que en momentos te emocione ou que te divirta, que sintas que estás nun espacio que non é un espacio convencional, que aí sucede algo distinto. Para min é moi importante que faga tecnoloxía, e se pode conseguir de maneiras diferentes. O segundo,
moi importante, facer visible o invisible. É dicir, traballar a tecnoloxía para min me permite facer tangibles imaginarios culturais e históricos. Eventos, momentos, situacións, lugares, dimensións, espazos. O terceiro é para construir grandes contextos. E o cuarto é para poder chegar a públicos distintos. Diversificar os públicos, desde o punto de vista da idade, da accesibilidade, de moitos aspectos distintos. E isto se consigue de formas moi diferentes. Por exemplo, isto foi un exemplo de como un pensamento convencional sobre unha exposición, si gracias á tecnoloxía a transformas. Despois de Lugo, a cidade galega que ten máis laudas romanas é Vigo, que é unha barbaridade, ten moitísimas tamén, é moi interesantes. Entón, na exposición de Vigo no tempo, o pensamento mecánico habitual era trasladar unha lauda de Castrelos, que non tiña tampouco moito sentido, pero baixar unha lauda, poñela ali e que valese de representante das laudas. Claro, trasladar a lauda nos salía por 14.000 euros, sumando costes. Era unha auténtica animalada, aquilo non podía ser. E gracias a eso, dime conta de que o mellor o que había que facer era outra cousa. E falando coa xente de Vigo, a xente de Vigo estaba super obsesionada co tema de si tiñan historia ou non tiñan historia, que é algo que lles agobia mogollón, e están moi resentidos con Murguía, porque Murguía dixo que non tiñan historia e o levan fatal. Entonces, eso non é así, pero me parecía moi interesante, porque de alguma forma a historia de Vigo estaba contida nesas laudas, no sentido de que boa parte desas laudas son de migrantes, que veñen á cidade, que veñan de Clunia, bueno, porque de repente esas laudas nos conectaban con persoas humildes e persoas de ti a ti. E entonces o que fixemos foi outra cousa. Traballamos gráficamente as laudas, fixemos unhas fotos fantásticas, desenvolvimos unhas retroiluminacións moi curradas e cando a xente entraba na exposición entraba como entraría no Vigo romano, entraría polo cementerio, que eran os camiños que estaban na entrada, e de repente eles entraban rodeados dos seus antepasados máis antigos. E isto é un exemplo da emoción. É dicir, porque había moita xente que se emocionaba e porque recoñecía de alguna forma neste pasado que inesperado para eles, que non se esperaban velo así, monumentalizado, recoñecían algo distinto e de repente se dicían, estás nunha exposición, non estás na rúa, non estás nunha tenda, estás noutro lugar. Aquí van a suceder cousas prodixiosas. O segundo, construcción de imaginarios, este foi un dos proxectos máis ambiciosos que fixen, que foi Alba de Gloria en 2018, se non me equivoco, que basicamente foi unha experiencia virtual, foi unha responsabilidade, unha experiencia virtual arredor do discurso Alba de Gloria, o último discurso de Castelao, que fixemos en San Domingos de Monagal, ao lado da tumba del. Entón, aquí había a oportunidade de que, como fastidiara, non volvía a facer unha exposición na vida. E era unha exposición sin pezas. É dicir, a peza era o espazo, o que estaba enterrado. Entón, basicamente era unha peza para que a xente se encontrara con ese discurso. Entón, bueno, fixemos unha recreación de Castelao e traballamos con monumentalizando o propio espacio do Bonaval. Creamos unha especie de módulo no cruceiro. No cruceiro, neste módulo, pensamos nesa experiencia de grupos, podíamos asumir unhas 6 ou 7 con pistas de realidade virtual, de gafas de realidade virtual, e facíamos que a xente, a través de aquí, se levantara, se sentara, e vira ao redor e se metera dentro do propio discurso de Castelao. Que era algo como moi emocionante, de repente, ver cando eles sentían e percibían que se lles aparecía pois a Santa Compaña de Castelao, Inés de Castro, Prisciliano, os mortos, o Conde de Gondomar, Sarmiento, desaparecían aí e de repente podían tacalos e incluso podían atoparse co propio Castelao. E había xente que... E isto, por exemplo, que me interesa das experiencias de realidade virtual. A capacidade que poden ter de materializar imaginarios, interaccionar cos nosos imaginarios. É o máis fascinante que pode ter a realidade virtual. E se vou rematando, bueno, este outro proxecto que fixemos, un exemplo de como trasladar un museo unha escala que non é un museo, fixemos en Galicia un rato no mundo, a través da recreación do Sebastión de Afrodisias, que é onde está a primeira mención ao pobo dos galegos, que é de época augustea. Hai unha pedra, por certo, está tirada ao lado dun sitio, fomos capaces de atopala. Estamos a ver se conseguimos que un señor colla unha carretilla e colla a pedra coa inscripción do pobo dos galaicos, do etnon calaicon, e leve a carretilla e leve para debaixo do cuberto de tella. Que eso é máis difícil que a guerra de Irán, xa vos lo digo eu. Conseguir que o señor colla a carretilla e leve a pedra para dentro. Pero que este é un gran monumento e o que fixemos foi
cando ti enfocabas aquí con unha serie de tablets que estaban nesa mesa e enfocabas a recreación que fixemos do lugar no que se atopaba a inscripción na que se falaba dos galaicos, recreabas en escala real dentro do espazo pois ese monumento inteiro, non? Sebasteiu, este de aquí. Por último, quero rematar alrededor da experiencia, se remato con isto, vou rematar con outra cousa, pero remato xa. Con unha exposición, con algo que fixemos despois do que aprendimos a partir de Castelao, que era, se podíamos traballar con imaginario, podíamos traballar que memoria. Entón, o que fixemos na exposición Galicia un relato no mundo é plantexar algo un pouco máis distinto e nada habitual nunha recreación da realidade virtual, que era a despedida duns emigrantes nos anos 50, no Porto da Coruña. O sea, a realidade virtual non era para loitar nun castelo, nin para ver como Aníbal atacaba ou algo así. Era algo tan cotián e ao mesmo tempo tan emocionante ou tan dramático como unha despedida. E ti eres a persoa que vai no barco. Entón, recreamos a cuberta do barco a escala real e fixemos isto. Falta moi pouco para que zarpemos. Levarás todo contigo. E aquí vas, para un mundo novo e unha vida nova. Cuberta do buque Juan de Garay, Estación Marítima da Coruña, 1957. A mí me despertó una serie de vivencias, de recuerdos. Yo recuerdo la barandilla del puerto de Vigo, la pasarela que tenía la estación marítima, llena de gente llorando, porque se iba el familiar. Estás a piques de deixar todo o que queres atrás. En esa multitude que se despide, tamén están os teus. O barco comeza a moverse. Recordo como se estuviera navegando. Sí, como se estuviera navegando. Pois a verdade é que a xente en xeral reacciona con moita emoción ao poder poñerse na pel de algún familiar seu que viveu a experiencia da partida. Probaches a mirar a través do ollo de boi? O meu viaxe non foi moi dramático porque xa había un certo medio de vida na xente que iba nese barco. Pero nos viaxes anteriores, sí, eso foi moi duro. Cando foi meu pai era durísimo. Este país se hizo con esta gente. La gente que fue a América, la gente que fue a Alemania, la gente que fue a Suiza. Despois de experimentar, de participar na realidade virtual, é como se as persoas chegaran a formar parte da exposición. Porque ao ter todos alguén na familia que viviu a emigración dun xeito ou de outro, súa historia vital da súa familia formara parte tamén desta exposición. Que fermosa se ve a cidade desde a cuberta do barco. La gente joven, pues a lo mejor muchos dirán, esto es un cuento. Esto es un cuento, esto no puede ser. Es una realidad tan grande. Daquela prepárate, porque ti tamén entrarás na historia. E se remato con un último elemento, que é cara onde vamos. Entonces, en este momento, temos un aspecto que simplemente quería deixar de lado, que é a presencia de inteligencia artificial, que é unha realidade tremendamente potente, que está penetrando moitísimos. Non é unha posibilidade, é unha realidade. Entón, o que nos temos que preguntar é como aproveitamos esa realidade, con independencia dos debates que se están producindo, é tremendamente real. E isto nos museos vai ser revolucionario, sobre todo, en moitas liñas, vai potenciar todo o que vimos antes, pero vai tamén abrir posibilidades novas. Por exemplo, na personalización. E simplemente quería rematar con algo, o crecemento e este tipo de posibilidades son absolutamente exponenciais, e vou rematar con uns vídeos que fixen que exploran un poquinho para que vexades as potencialidades que ten isto. Este é un vídeo feito a partir dos gravados dos dibuxos de Pier María Baldi, que visitou Galicia no século XVII.
Marta, mira ahora. Máis nada, simplemente convidarnos a que continúen, a que exploren, porque temos moitísimas cousas que poder facer e hai todas estas posibilidades para poder facelo. Moitas gracias. Eu tampouco, non te preocupes que isto foi sorpresa para todos. Ofelia, o dossier? Aí está aquí. Poñemos tamén ese, efectivamente, moi ben, gracias. Continuamos. E continuamos agora con unha mesa redonda ou cuadrada, máis ben, rectangular, porque faltanos unha relatora, Marta Prieto, que excusou a súa asistencia por motivos persoais e a que lle desexamos, que non nos está vendo a pobre, pero unha pronta recuperación. Aínda así é todo a súa colaboración no concerto que vamos a ter pola tarde, que era pois unha proxección de obras súas relacionadas obviamente co patrimonio inmaterial do claustro e relacionadas tamén con este concerto que nos vai a dar a Orquestra de Cámara Lug, que fixo Esprofeso para o Museo e para estas xornadas, que se titula Sons herdados. Pois tampouco sei se se poderá ver moi ben, porque xusto hoxe deulle por facer un sol espectacular e, claro, isto é na Sala dos Mosaicos, como ben sabes, Antonio, vai ser un pouco difícil. Pero, bueno, son inconvenientes que a veces temos, pero que sobrevivimos perfectamente a eles. E entón contamos con Antonio Reigosa. Antonio Reigosa xubilouse fai pouco deseando perdernos de vista. O sea, non o vai a conseguir, obviamente. Tedes o seu currículum aquí, pero é que Antonio Reigosa tamén forma parte do patrimonio inmaterial do museo, non somente pola súa memoria histórica, que xa ten memoria histórica, sino por todas as actividades que realizou, e lembramos especialmente o Pazo das Musas en relación con este tema. Tema que, como dixemos na presentación, é tamén unha novidade dentro das xornadas de divulgación científica do patrimonio arqueolóxico e que queremos implementar a partir de agora, pero como, bueno, pois, para sempre que nos deixen. En todo caso, puidemos recuperar a raíz desta xornada
de poñer o foco no claustro e de poñelo en valor, puidemos recuperar unha edición que se gravou do Pazo das Musas no ano 2009, que volvimos a visualizar, que pudemos traer, pero que realmente tampouco sabíamos que íbamos a ter tempo, pero que en todo caso nos vai a relatar tamén Antonio a este respecto. Currículum no dossier, xa sabedes, entonces vamos a ver por onde nos leva estes relatos de Antonio que intentarei eu tamén levar tamén a continuación polo camiño que sei que iba a levar Marta Prieto e senón, pois, me inventarei algúns máis que por suposto, existen. Entonces, Antonio, cando queiras. Ben, boa tarde. Creo que está que vou... Sí, está así, está ben. Boa tarde. En primeiro lugar, moitas grazas por convocarme, porque, aínda que me xubilei, que se acorden dun de vez en cando tamén está ben, non? Dá satisfacción. Sí, que é unha pena que non pode estar, espero que o seu problema se resolva rápido e sin contratempos, pero é unha pena porque eu estudei para a mitad do tempo. Quero dicir, non estudei para toda a hora completa, non. En todo caso, os dous íamos falar un pouco de distintos enfoques, supoño, sobre o que podemos chamar patrimonio inmaterial centrado fundamentalmente no claustro. Xa tras a historia fantástica que nos deixou aquí dos franciscanismo en Lugo don Juan Manuel Buján, pois dese apartado xa non hai moito que contar, a parte da sesión que tivestes pola mañá, do que queda aínda, creo que ides ir empapados de claustro e de coleccións de obras posta no claustro no que hoxe é Museo Provincial de Lugo, e toda esa historia da que falou el, da que oxalá tivéramos algunha memoria de algún deses frades que pasaron por aí, que non temos, fose oral ou fose escrita, pero que nos contara algo de como era a vida en algún dos séculos pasados nese edificio, en concreto nese claustro, que non deixaba de ser o centro da vida do convento, non? Por moitas razóns, o lugar que comunica todo o resto do edificio, polo que se pasa para casa e todo, e ata mesmo o de reflexión, recoñemento, e rezo, e todo o que ten que ver cunha vida religiosa como podía ser a dos frades franciscanos no que hoxe é edificio do Museo Provincial de Lugo, non? Como tamén desapareceu parte dese edificio histórico, non sabemos moi ben onde estarían esas escolas das que falaches. Evidentemente, naquel mesmo entorno, desde logo, non? Non as podemos nin siquiera, podémolas imaginar, para iso temos a capacidade de imaginar, pero non as podemos ver, nin temos restos materiais que nos poidan falar desa actividade tan importante tamén dentro da vida conventual como era a faceta educativa. O que si sabemos, porque sabémolo pola historia e polos documentos e porque coñecemos a xente que viviu ali, é que cando pasou a ser propiedade municipal, en concreto a partir da ubicación ali da Casa de Beneficencia, que houve unha serie de persoas de toda, fundamentalmente de toda a provincia de Lugo, porque a Casa de Beneficencia fundamentalmente era, digamos, competencia da Deputación Provincial, aínda que estivese dentro dun edificio de propiedade municipal, non? E os que, aínda hai pouco que nos xubilamos do noso traballo no Museo Provincial, coñecemos a persoas que se criaron ali e que logo traballaron nos últimos anos no propio museo por diversas circunstancias que en cada caso son diferentes,
Desgraciadamente, agora mesmo intentei contactar con unha persoa que, para que a mí me coste, é a única que está viva das que traballaron no Museo Provincial na última etapa, pero non fun capaz. Non sei que pasa, se é que cambiou de teléfono, non sei, contactei con unha das fillas, díxome que estaba ben, pero non fun capaz de... No, Maruja. Remedios, creo que faleceu, sí. Ese non tiña unha demencia e non estaba... Bueno, pois sería unha oportunidade, por un lado, falar con esta persoa que non fun capaz de momento, e tamén sería, a través de Marta Prieto, todo o testemunho que lle transmitiu o seu pai, que tamén se criou nese edificio que era outra persoa que traballou aquí, na Diputación Provincial, e que se chamaba Gil Prieto. Bueno, non temos esas partes, nin o testemunho de Marta, despois vaise proxectar, ainda que non se vexa moi alá, o traballo que lle inspirou a memoria dese claustro e dese lugar, desa casa de beneficencia, a Marta Prieto ali, que se centra, eso podemoslo dicir, concretamente nos grilos, non? Gaiola de grilos, porque parece que era unha das historias que lle contaba o seu pai e que máis lle gustaban ou que máis o entusiasmaran, en definitiva, a ela, como creadora artística, pois foi, digamos, o motivo no que centrou o seu traballo e que logo poderemos ver, non? E que xa vimos varias veces na revista que facíamos no Museo do Pazo das Musas, igual que vimos outra casualidade, un pequeno documental que se chama A arte que se pisa, titulámoslo así, porque un día casualmente deuse a coñecer a persoa que deseñou en parte e executou todo o pavimento do claustro, o pavimento actual. Ese pavimento que se fixo na década dos 50, xusto preparando o edificio para ubicar ali o Museo Provincial, pois a persoa que o fixo, que se chamaba Jesús Amor, morreu no ano 23 con 94 anos e vivía ali relativamente próximo ao museo. É unha pena, eu traería o documental encantado, hoxe intentei mirar na página web, na videoteca, bueno, habría que actualizar certas aplicacións e certas cousas para que se poida ver. De todas formas, no museo hai copias do DVD que fixéramos en colaboración coa Fundación TIP. E ese home, Jesús Amor, contounos, pois, desde o proceso de creación, quen facía os deseños ou os que eran propios del, en que se inspiraba. Había algúns moi graciosos, por exemplo, el fixera mili na Coruña e quedara marcado polas maniobras que tiña que facer para aprender a conducir cos camións do exército, e se vos fixades, veredes cadros que teñen como oitos, que eran os que el recordaba das marcas das rodas dos camións na praia, me parece que dicía de Riazor, non? E outros deseños fixollos Pacios, Luís Gómez Pacios, que traballaba xa daquela no Museo Provincial de Lugo, e que, bueno, pois facía allí algún debuxo que se pode ver ali, que están case todos elaborados con cantos rodados e laxas pequenas de lousa, eu creo que de variedade de pedra, bueno, salvo as canterías que van remarcando cada un dos cadros, e dibuixos de caixas de cerillas, de mistos, que dibuixos que lles gustaban, pois copiábanos e reproducíanos ali no pavimento do claustro. É unha pena porque este home, aparte do que nos contou, do que el fixo ali traballando na empresa Varela Villamor, que foi quen fixo a rehabilitación do claustro nesa época, este home tamén traballou en Portomarín, no traslado dos restos do Portomarín asolagado, en algún sitio máis para Varela Villamor, pero era moi interesante porque el tivo contacto nesa época con outros traballadores que, bueno, técnicos que traballaban para Varela Villamor nos traslados, etc., de, bueno, información interesante que neste caso non está no DVD que vos digo, posto que nos centramos exclusivamente no tema do claustro do museo.
Entón, non temos gran memoria mirando no tempo para atrás en canto a ese patrimonio intangible e inmaterial que podía chegarnos por vía oral, fundamentalmente, pero sí que temos, por exemplo, unha cousa que facía alusión Gago no hai un momento, que é ese imaginario vinculado a moitas das pezas que están expostas dentro do que é o recinto do claustro. Un evidentemente é a Mariscala famosa, non? Por certo, non sei se sabedes que en San Paio de Narla dicen que tamén teñen ali a Mariscala. Temos aí un conflito dentro da mesma institución que temos que solucionar en algún momento, porque non sei se pode haber dúas emparentadas co Mariscal Pardo de Cela, aínda que eu teño localizado en hemerotecas outras cadeas de outras cadeas que tamén se chamaban Mariscala. Igual esa porta aberta ás cadeas mariscalas, non necesariamente vinculadas a Pardo de Cela, podía dar moito xogo. Bueno, nesto teríamos bastante que falar, evidentemente non vou estender por aí, pero imaginade por un momentiño, facíamos unha actividade no museo para nenas de infantil, que se chamaba Ruta Franciscana, por certo. Vestíamonos de frade, non sei se aumentou a vocación nos últimos anos, notouse algo. Bueno, era unha actividade que se complementaba con actividade escolar, que ali é onde facían o vestuario normalmente plástico e o cordón cos tres nós, etc., e ali o que lles chamaba no claustro, despois de dar unha volta, como faría os frades, etc., o que máis lles chamaba a atención era o sartego dobre que hai ali de Guntín. Non acaban de entender. Era fabuloso, porque era unha oportunidade para fantasiar o que nos dera a gana sobre a posibilidade de entrar ali un tipo con dúas cabezas, por exemplo, un monstruo que podíamos crear ao noso criterio, etc. Non. E xunto con todo isto, eu que sei, o conxunto vinculado a Pardo de Cela, o escudo, a punta de lanza, etc., dan moito xogo, como dá moitísimo xogo todos os nomes da epigrafía, sobre todo romana, que nos permite, digamos, achegarse un pouco á mitoloxía, pero tamén a crear imaginarios, unha vez, sobre todo, que non sei se se acorda Ofelia, que fixéramos unha actividade que era co ánimo de axudar a que se declarara Patrimonio da Humanidade a muralla, todas as pezas procedentes da muralla de Lugo que están expostas ali, están no claustro todas, non? E os nomes dos deuses, etc., non? Que aquilo tamén daba moito xogo. E así poderíamos falar de, non sei se contar poido contalo, porque ainda que está aquí Felipe xa naquel momento, era un momento en que houve as obras aquelas que estivemos cerrados non sei cantos anos, xa non me acordo, 6 anos ou 8, non me acordo. Bueno, pois non vou acusar a ninguén, autoacúsome a min en todo caso, pero había moito tempo libre naqueles anos que non se facía nada. Eu creo que ti xa non estabas, é dicir, non te sintas responsable. Pois tamén nós, de vez en cando, botábamos un partido de baloncesto con unha pelota de tenis para encestar nas coroas dos escudos que hai por ali expostos. Chegamos a ser grandes especialistas tamén, Teñas en conto... No, ti porque tiñas que saber eso. Eso sabíamolo un club moi restringido de xente, pero non todo o mundo precisamente. En definitiva, recordamos todos os que levamos empezamos ali xa hai moitos anos, unha serie de costumes, de hábitos sociais que había en Lugo que se perderon por moitas razóns moi diferentes, pero que Felipe recorda perfectamente. O lío que nos daban as peticións de facer fotos de boda no claustro, e as peleas incluso entre os fotógrafos de Lugo e aqueles que máis traballaban, Riaño era dos que máis, bueno, pero vamos, que chegaban ao soborno, dicir, chegaban a facernos propostas económicas
que afortunadamente fomos acudindo como podemos, pero tal. Ou mesmo fotos de certos persoeiros que viñan a Lugo de visita e que había veciños de Lugo que os levaban ao claustro do Museo de Lugo a facer unhas fotos de recordo, de fotos de persoas de bodas, debe haber a tira, aínda que recoñezo que cando celebramos o 75 aniversario do museo non responderon moitos a unha petición, bueno, supoño que por temas, bueno, asuntos máis de intimidade e que igual non querían que se fixasen públicas esas cousas, pero bueno, deso a tira, fixéronse fotos a patadas, hai algún aí, sí, pois, si no museo guardadas ten que haber algunhas máis, porque eu recordo que chegaran máis, pero, bueno. Outra cousa que hoxe ninguén se decata de que está ali, igual Buján pode dicir cal eran os usos concretos nun convento da Campá, que está dentro do claustro, pero na esquina que dá a porta de acceso desde a recepción. Esa Campá usámola, Lorenzo era un fenómeno, aquel home, tocando a campá para dar o aviso de saída aos 5 minutos. Bueno, houve que aprender a tocala tamén, que non é fácil, que tens que soltar aí a man para que... Bueno, pois usábase, antes de haber megafonía, usábase para avisar o cerre do museo pola mañá e pola tarde, etc. Hoxe ninguén sabe que ali hai unha campá. Eu toquei, creo que o día que me fun, o día que me... pero foi por darme o gusto de despedirme, non por outra cousa, non? Ou que a Nogueira siga ali, non, túmbastela, pero bueno. Ai, esa Nogueira salvouna Edita. Sí, é dicir, daquela viñan cada, non sei canto tempo, viñan segar a erva e tal, dali do que é o entorno do pozo e por ali. E, bueno, un día Edita veu que brotaba era esa nogueira, botou moitos anos, así que lle destes, facía vos falta leña ou algo. Sí, a cociña, a lareira da cociña. Bueno, pois esa árbore que foi a única que eu vin nos 40 e algo anos que estiven ali, non houbo outra, nin xardín, nin flores, nin nunca houbo nada. Agora puñastes... No, pero teño fotos onde había flores, Bueno, pois anterior ao ano 82. Pois incluso houbo, e isto tamén nos recorda perfectamente Felipe, o intento, vamos a chamar, de que ali nacese unha especie de panteón de lucenses ilustres, o empeño que tiña Francisco Leal Insua de traer os restos da súa muller, que era Xulia Miguillón, do lugar onde estaba e sigue enterrada, para xustamente a entrada da sala capitular do claustro do Museo Provincial. Bueno, ali non deu, traballábanos a nós, non sei con que pretensión, porque nós non decidíamos nada, pero díganle a don Francisco, daquele presidente era Cacharro, díganle que tal, que, bueno, que en definitiva convíñalle moito aquel lugar que o dignificaba, que trouxeran os restos da súa muller. Bueno, a cousa non prosperou, quedou así. Como tamén é, desde o meu punto de vista, moi interesante, unha das actividades que fixéramos, que se chamaba Rutas Literarias, deu orixe a 3 libros que se chaman Contos do Museo, Contos de Medo do Museo e Contos de Fantasmas no Museo. Nos que escribiron nada menos, eran rutas pensadas para rapaces de secundaria, nada menos que Xavier do Campo, Agustín Fernández Paz, Paco Martín, Xosé Miranda, Marilar Alexandre, Fina Casal de Rei, casi todos os que estou dicindo son premios nacionais de literatura infantil e juvenil. Xosé Antón Neira Cruz, Ledicia Costa, Sanxo Fariña, Andrea Maceiras, Carlos Negro, etc. Non? Bueno, pois todos eses relatos que tiñan a condición de que sucederan no museo, a ficción tiña que suceder no museo, moitos deles suceden todo ou en parte no propio claustro. Concretamente, o que escribiu do Campo, Xavier do Campo,
contaba a historia dunhos frades fantasmas que estaban ali sufrindo porque non eran capaces de sair do claustro e escapar. Sufrían por ser fantasmas e non poder sair de dentro. É o contrario do que lle pasaría a un frade normal, non? Bueno, pois descubre, según o relato del, que a saída natural é pola auga do pozo. E isto ten unha carga simbólica enorme. Na mitoloxía popular e na culta, a porta de paso dun mundo a outro mundo, do mundo dos vivos ou dos mortos, é a través da auga, precisamente, a través de fontes, de pozos, de lagoas, etc., etc. Por tanto, o pozo, a auga do pozo do museo, tamén, según esta afición, tal. E eu escribí outro relato que se chama O Pozo dos Desexos, que en realidade ten que ver tamén co imaginario do que falaba Gago, un guía do museo que fantaseaba demasiado. Contaba, estendíase, comentando pezas expostas no museo, pois estendíase coas súas propias fantasías. E unha das fantasías era que un tipo decapitaba o retrato este de Xulia Minguillón, Cascarilla a Pufo, o vendedor de periódicos, e cortáballe o pescozo, e os rapaces tiñan que buscar onde estaba a cabeza de Cascarilla, e a cabeza de Cascarilla estaba nun caldeiro dentro do pozo. Bueno, era de plástico, é dicir que tiñan que ir ao pozo. Hoxe xa sería imposible, porque esta xente puxo un enreixado moi bonito, etcétera, etcétera, pero non se pode... Pero claro, está moi ben o enreixado, protexe, non tuveramos suicidas hasta ahora, pero nunca se sabe. Pero cando eu cheguei ao museo, había un hábito bastante repetido bastante xente de tirar unha moeda, ou tres, según, dentro do pozo, e pedir un ou tres desexos. Eu, de feito, publiquei un artigo que está no boletín do museo dos últimos, non me acordo agora en cal, que conta un pouco cal é a simboloxía de todo ese rito, pero, curiosamente, tamén desapareceu. Agora ninguén tira unha moeda no pozo. Non sei se é que falta fe, que tamén pode ser, ou se... Cartos non pode ser, porque son moedas das máis ruís que hai. Non pode ser. Teñen que ser ou enreixado, había que mirar eso, ou simplemente que desapareceu, pero logo van a Roma, van a Fontana, e tiran ali, e se agora te lles cobran por ir hasta ali, empeñanse en ir, e pagan, e van, e tiran. Quero dicir que o dos desexos eu creo que aínda sigue sendo crenza, pero no Museo de Lugo perdeuse, e que eu saiba é o único sitio que había en Lugo no que había un pozo dos desexos que funcionaba, porque había xente que volvía e dicía que sí, que se lle cumplira. Perdón. Sí, pero non é de auga, pero é a coroa do escudo da Porta de San Pedro, é certo, que as tiran desde arriba. Aí o choio a estar debaixo, para cando caen, non? Eso está ben. Bueno, en definitiva, eu realmente non teño tampouco moito máis que contar, salvo todo isto que vos fun dicindo, porque me parece que o inmaterial se construye de moitas maneiras. En principio, o ideal non o fixemos, pero deberámoslo ter feito. Eu especialmente, por razóns de aficións que tiven e teño, toda esta xente que coñecemos aínda en plenitude de facultades e que tivo que ver coa casa cuna, inclusa casa de beneficencia, non entendes nada, non. E que, bueno, pois non fixemos polo menos unha memoria a que fose posible. Hai que ter en conta que estas persoas das que falamos foron da última fornada que se criou ali, ou da penúltima.
non eran tampouco xente que estivese desde moi antigo nese edificio, non? Non sei se tiña alguna nota máis por aí. En definitiva, que recoller toda esa memoria, tanto das persoas como dos certos ritos, como podía ser este dos 3 desexos, etc., como das pezas expostas da obra que hai ali exposta, etc., e estamos nos centrando exclusivamente no claustro. Quero dicir que isto se podía facer de casi todo o edificio. Pois contribuiría, desde o meu punto de vista, a axudar un pouco os traballos que dixo o Gago, para estimular, motivar, etc., o coñecemento de algunhas das pezas e coleccións que hai ali, non? Se queres, como agora toca a Marta Prieto, pois eu non sei se hai alguén dos que estades aquí, empezando por Felipe, porque Felipe non parece, pero é máis vello que a min. Pois... Bueno, digamos... Eu creo que foi na etapa aquela posterior. Sí, eu creo que non. E despois outra cousa, a famosa campá, efectivamente, cando se fixo un documental, un vídeo, dos de antes, cando se cumpriron os 50 anos da fundación do museo, estaba Toño Casal, Sí. Salía unha escena de Jorge Chaos tocando a campá, Sí. e despois dilatándose, porque despois de tocar a campá estaba tan enferruxada que Jorge Chaos facía así. Sí. No vídeo que se grabou daquela, sí. O que estaba era a cadea, estaba moi enferruxada. É certo. Ese vídeo, hai copia no museo, verdad? Sí, eu creo que sí. Habíamoslo mirado, sí. Un último detalle, a fixación de Lea Linson por deixar as cousas con Julio Menguillón, vinculado ao museo, Sí. a parte do enterramento na sala capitular, en unha conversa privada, evidentemente. Sí. Chegou a insinuar, a propoñer que iba a donar ao museo o espello e todo o material de maquillaxe da pintora. Eu creo que... O espello do Nouno. Eu creo que... E a pulsera de pedida, sí, de Julián Minguillón, que está ahora na sala de numismática, porque estaba... Eu creo que sí. Era de moedas romanas. Unha verdadeira fixación por vincular, traer cousas de Xulen Menguillón, aparte da propia Xulen Menguillón, traer cousas da Xulen Menguillón para acompañar a cousas. Pois, como vedes, hai moitísimos relatorios que falan desta memoria do patrimonio inmaterial. Hai moitas historias alrededor do claustro do Museo Provincial de Lugo, do convento franciscano, e teño que darlle unha sorpresa a Antonio, porque efectivamente recollimos e mandeiche agora un PDF, porque na exposición dunhos roll-ups divulgativos que puxemos con motivo destas xornadas, hai un dos roll-ups, un dos paneles divulgativos que fala de historias alrededor do castro ou da vida alrededor do claustro, memoria e patrimonio inmaterial. E puxemos ali unhas fotos que recuperamos de última hora, concretamente daquela edición do Pazo das Musas, donde falaban, acordaste, estaba Prieto, o pai de Marta Prieto, estaba, Jesús Amor estaba no vídeo, estaba tamén no Pazo das Musas, no ano 2009, e estaba tamén Maruja. No, Remedios. E intentamos, por iso non teñe moi boa calidade, conseguir a través deses vídeos, e puxémolas nun panel que, cando vaiades ao museo, podedes ver perfectamente, porque realmente o que queríamos era tamén, a través deles e de Pacios, que xa o mencionou Reigosa, recuperar a memoria da casa de beneficencia, da denominada inclusa, deses nenos e nenas orfos que estiveron aí e logo tuveron unha vida relacionada co museo, no caso dos que se convertiron en vigilantes do museo, ou incluso dos que se convertiron, como falábamos de Gil Prieto, en tamén ordenanza da Diputación. Hai que aclarar que o paso non foi
da Casa No, Una, no, da no, Casa no, Cuna no, senón sería un a pouco traballar. explotación infantil. No, é que non foi ningún. Sí. Foi unha casualidade que se deu, por exemplo, o caso de Maruja, porque o marido traballaba na Diputación, morreu moi novo, E quedouse viuda. e parece que en determinado momento se lles daba traballo ás viúvas, non sei se vos o recordades, de xente que, bueno, que morría, digamos, a destempo, fora de tal. Ese é o caso, Remedios chegou ali xa moi maior, eu creo con 60 anos, polo menos. O Gil, nada, traballou aquí toda a vida, non tivo ninguna relación co museo, por exemplo. Agás despois, cando interveu no Pazo das Musas, Sí, coa súa aí filla, sí. Marta Prieto fixo unha performance da que falaba xa antes Antonio Reigosa, unha performance que se chamaba Gaiola de Grillos 1, e logo fixo unha Gaiola de Grillos 2, unha performance no claustro, que recuperaba un pouquiño esa idea da memoria de seu pai, cuxos dous irmáns tamén estaban na Casa de Beneficencia e que morreran. Entonces, bueno, pues en ese sentido, fora moi simbólico que soltara globos blancos, acordas? Sí. E fixéramos unha actividade cos nenos ali con motivo do 80 aniversario do museo. E unha proxección con grilos que estaban por todas as paredes do claustro. Hai fotos, e as teño. Hai fotos. Sí. Conseguimos recuperalas. E, bueno, por suposto, Luís Gómez Pacios. Luís Gómez Pacios chamalle Felipe, por lo menos conmigo, o factotum do Museo Provincial de Lugo, porque tamén foi un neno criado nesa casa cuna e foi un destacado pintor local e un traballador do museo que facía ás veces de aquela, non se pode decir que fora conservador ni restaurador, pero bueno, facía unhas funcións que se achegaban un pouquiño a estas. Recollimos tamén a historia de un rapaz e dunha rapaza que se conoceron ali, se enamoraron, se casaron e tuveron 5 fillos, 3 deles compañeiros nosos da Diputación. Eso puídose la auga, Trátase de José María Rodríguez Lago e Josefa Pérez Montouto, que o seu fillo nos deixou tamén poñer unha foto que tamén temos aí. Pero tamén de Jesús Amor, como ben decías, ese testimonio tan importante á hora de estudiar como se conciben ás veces de forma tan casual bueno, pois cuestións como a renovación do claustro, que todo o mundo pensa que como é de Cantos Rodados, que o chan do claustro que tamén é medieval, pois non, é de 1950. Hai que dicir que ademais fixo o traballo con moito apuro porque viña a Colares, é dicir, a Carmencita, a inauguralo. Inaugurar o museo, tiña que acabar antes de que chegara esta autoridade, non? Mira, deixame dicir, porque me esquecín, e igual de interese, en conventos franciscanos era relativamente común que houvese non pozos, que, por certo, deste, e según o testemunho de Jesús Amor, na década dos 50 estaba atoado, non se usaba como pozo, aínda que hai fotos anteriores de principios do século de haber algún lavadoiro ou haber unha pía, algo, evidentemente, onde tiñan auga e a usaban para lavar, nos anos 50, según el, estaba completamente tapiado, non se usaba. O pozo abriron no daquela, supoño que con motivo de instalarse ali o museo, etc., puñeronlle o brocal que tiña e ten, amañouse, pero é o mesmo brocal. O que é o arco, fixérono nunha ferrallería que estaba no Carril dos Fornos e que se chamaba A memoria de Antonio é memoria xa histórica, como vedes. Agora non me acordo como se chamaba, pero anoteino por algún sitio, é dicir, está por aí anotado. Quero dicir que hai datos que a través destas persoas que van tal. En canto aos pozos en conventos franciscanos, en canto a auga,
É que en algún... Non o eron os de que están en liña porque non falamos co micrófono, pero vamos a decir que é un testimonio a colación do que que decía en Antonio. algún momento conectouse o viaduto de Bispo Izquierdo para suministrar de auga precisamente a Casa de Beneficencia. E conservas aínda no Colexio Franciscanos, aunque non funciona, a entrada da igrexa hai unha pía e a auga tamén era desa maneira. Moi interesante todas estas... Pois mira, que eu atopase nun pozo que lle chaman de San Antonio no San Francisco de Badajoz. Tamén hai pozo dos desexos, ou houbo. Outro que chaman dos mártires en Teruel, no San Francisco de Teruel tamén. E outro arxentino. Pero este xa é milagroso. Naceu onde puxo o bastón un frade franciscano. Bueno, realmente, Antonio, tes que ampliar ese artigo do Pozo dos Desexos que xa va publicado e como falamos de fontes de inspiración, o claustro tamén inspirou a artistas como Marta Prieto, pero moitos máis que teñen feito obras, pinturas, performance, actividades de todo tipo no claustro do Museo Provincial de Lugo. O igual que, por exemplo, tamén inspirou a outro escritor, a Santiago Jaureguizar, nesa novela juvenil policíaca onde había un roubo e non sei se incluso un asesinato no museo que se desenvolve despois bastante ben, pero que non era culpa de ningún traballador do museo. Xa o teño que avisar por si acaso. Estes libros que vos dixen eu de relatos para rapaces están accesibles en internet en PDF, por si a alguén lle interesan, están aí. Bien, pois este recordatorio ás persoas ven tamén un pouquiño a colación de que os museos son institucións da memoria propia, da entidade, dos traballadores, da xente que se vincula ou vencella con estes centros museísticos, pero tamén da comunidade que os rodea. Recuperamos, que nos deixaron publicar tamén unha fotografía de boda de Zalo e de Paz, o pintor, que tamén poñemos neste rolá para dar conta de como a comunidade tamén se vincula cos seus bens culturales en este sentido, considerando o seu patrimonio, porque é un patrimonio público, como un sitio onde vivir tamén as súas experiencias e as súas vidas ou vinculalas de algún xeito ao museo. Hai moitísimas fotos de boda, é certo que temos moi poucas, pero nas casas aparecerán. Nas casas hai seguro. Concretamente Zalo, como non me acordei de avisalo para que viñera, pero Zalo, como é pintor tamén, non lle sirveu solo facer un reportaxe no claustro. Ten un reportaxe de boda de todo o museo, co cal temos unhas fotografías que nos amosan a museografía de 1966 nun albo de boda nunha casa particular, que ao mellor non temos esas fotografías no propio museo, pero a través das persoas, como decimos, e por iso se trata tamén de falar un pouquiño deste patrimonio inmaterial. Antonio Reigosa, como experto na memoria e na tradición oral, xa deu conta no seu traballo no museo destas cuestións para darlle a relevancia que realmente tiñan. Pero, collo xa palabra, Antonio, hai que continuar en esta liña tirando deses testemunhos, algúns xa non existen, pero entre Antonio, Felipe e algúns máis que... Marta, a través de Marta podes recuperar parte da memoria do pai, etc. Marta ten algúns... Pero deixeme facerlle a pregunta, porque para min é a pregunta clave. Non o dixen ao principio, porque xa o dixera el, pero vamos dicir xa de vez e para sempre que San Francisco fundou o convento de franciscano de Lugo. Que estivo aquí. É que o fundou. Eu vamos, a mí, o que me queda é que un franciscano o confirme. Eu digo, é dicir, pois ten razón, é verdade eso. San Francisco pasou por Lugo e fundou o convento franciscano. Pois... Non funciona. Entonces, nese vídeo, pois sí se ve que pasou por Lugo, estivo aquí. E fomos a Montelabio, e ali gravamos,
Sí, xa temos probas documentais, está claro, está claro. Penso que a conclusión desta xornada de hoxe pode ser esta que indica Antonio Reigosa e que corrobora Juan Manuel Buján. Podíamos quedar aquí moi ben, pero tamén teño que recordar que do convento franciscano realmente agora mesmo no Museo Provincial de Lugo non temos nada, é dicir, hai 3 espacios que son o refectorio, a cociña e o claustro, amén, por suposto, da iglesia conventual franciscana antiga reconvertida en iglesia parroquial de San Pedro. Todo o demais foi absolutamente, incluso un segundo claustro, bueno, como aparece, non é por darme un pouco de publicidade, pero no libro da Orixe e Consolidación do Museo Provincial de Lugo, 1932-1992, aparece toda ese cambio que se fixo para rehabilitar ese edificio histórico, o antigo convento franciscano, en Museo Provincial de Lugo, que pasou, obviamente, tamén por perder moitísima información e documentación física de como estaban as propias dependencias que quedaban da Casa de Beneficencia, que tamén está claro que o claustro está sempre botando a xente que habita nel, porque tamén se botaron os da Casa de Beneficencia, tuveron que irse para reconvertirse en museo, e anteriormente os frades tamén foron expulsados e tamén a súa vez os soldados franceses e ingleses no seu momento tamén fixeron das súas. É dicir, é unha historia moi azarosa a do convento, casi tanto como a do Museo Provincial de Lugo, con eses cambios de sede e estas ampliacións que leva tido. E, Antonio, queres decir algo máis ou podemos despedir? É que eu creo que o máis próximo que temos ao milagro é o de San Francisco, no que se refire ao edificio, non? Pero podo vos deixar, evidentemente non vos van deixar de momento facer ali catas, nin excavacións, nin cousas, pero contado por Jesús Amor, no lado norte do claustro, pola metade, máis ou menos, hai enterrado un documento. A saber, que me vas a contar? Sí, contado por él. Está, ese non, vedes o DVD, o vídeo, veredes que el di, bueno, non sei se contarlo, dice, por aquí, máis ou menos, hai un papel. Conservarase? Sí. Se non restaurou Blanca non hai problema. Consérvase, porque el dixo que non se destapara. Enterraron ali para que quedara... Bueno, hai outro papel noutro sitio, por certo. Que guardamos Fernando Rivas e máis eu. Pero en outra sala, está lonxe, non ten nada que ver con eso, pero conta tamén un momento histórico. Pero ese, concretamente, meteuse ali cando el estaba rematando o pavimento do claustro. Agora, dependendo da ansia que teñades... Das ansias detectivescas que teñamos ou arqueolóxicas para buscar. Bueno, teño que dicir que eu tamén cando... Algún día alguén tropezará eso e botará de menos toda esta información. E se dentro de 100 anos xa vai a ser tamén un relevante achádego. En todo caso, eu tamén quería decir que cando ás veces visito con algúns grupos o claustro, sobre todo cando se trata de institutos e de colexios, sempre lles digo, vedes este claustro? Pois eche moi mentireiro. Entonces, claro, os nenos dicenme, por qué? Pois é moi mentireiro, porque, mira, primeiro, non é románico, aínda que o parezca. Segundo, non é cuadrado, aínda que o parezca. E terceiro, o pozo tampouco concede desexos, porque non ten auga. Mira, tú ten auga. Da choiva, pouca máis. Bueno, creo que temos algunha pregunta online. Non sei se funcionará, pero se non repito eu, porque se non o van oír en liña. Bueno, primeiro, antes de proceder ás preguntas, debo decir que moitos dos compañeiros que traballaron contigo en Lugo, Antonio, están conectados online e me están escribindo por privado que gusto ver a Antonio e demais. E dice Javi
Que raro que non comentarades que na Plaza de España de Sevilla, nese espacio dedicado a Lugo, está o claustro, mándame foto, está unha representación do claustro do Museo Provincial. E, de feito, é unha imaxe na que ainda o espacio central se vía coberto con esa especie de construción que tamén puxemos nun dos rolabs que despois poderedes ver no claustro, e, bueno, que se ve que está coberta esa parte onde estaría o pozo, non? E nada, moitos saúdos tamén no chat, Pilar, bueno, outra xente que che manda saúdos, e agora sí que procedo ás preguntas oficiales. Realmente temos moi pouquiño tempo, vamos seleccionadas. Vale, pois, non, son 3 en realidad. Preguntanlle a Juan Manuel Buján por que a presencia é máis forte de franciscanos en vez de jesuítas en Lugo. E tamén que os conventos franciscanos adoitan estar fora das cidades, no caso de Lugo está dentro de murallas porque é esa excepción. Brevemente, por favor. Pois a Lugo, pois os jesuítas nunca estiveron aquí en Lugo, pero estiveron en Monforte, Colegio da Compañía, está ali. E aquí en Lugo, pois, de religiosos estuvo franciscanos, estiveron antiguamente na iglesia de San Froilán ou tamén outra congregación, e despois estiveron os dominicos, que estaba ao lado de San Francisco. Os dominicos e os franciscanos iban paralelamente, non? Eran moi amigos San Francisco e máis Santo Domingo, a pesar a veces de que había algunha liorta, pero aí estaban sempre apoiando uns aos outros. E despois decíanme porque está entre muros, porque é unha cidade totalmente amurallada, había parte da cidade que non estaba edificada, por exemplo, a calle do Progreso, sabedes que é do século XIX, e a outro, entonces, nun espacio onde tiña suficiente extensión para ter unha finca pequena alrededor do convento para satisfacer as necesidades mínimas que tiñan os frades. Bueno, pois non nos dá tempo a máis. Se acaso hai algunha pregunta, mañá teremos un pouquiño máis de tempo tamén ao finalizar a xornada matutina, pero é que agora estános esperando un concerto espectacular na Sala 7 dos Mosaicos, un concerto da Orquesta de Cámara Lug, Sons Herdados, que ten un repertorio que fixeron os alumnos e os profesores deste centro de ensino, e convido vos a todos a chegarvos por ali e tamén a volver mañá ás 10 da mañá en punto. Moitísimas gracias a todos pola vosa asistencia e compañía. Gracias.